Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì.
Hola, boa tarde. Imos sentando, por favor, que imos comezar. Por favor, que xa imos un pouco tarde e queremos rematar antes das 12 da noite. Se podemos ir comezando, que a xente se sente, por favor. Grazas. Por favor, unha cuestión de orde. De momento, a ver, un pouco de silencio, por favor. Sexamos un pouco educados. De momento, como hai sitio nesta sala, por favor, a xente de outra sala, se nos está vendo por streaming ou por que sexa, que veña para aquí ata que enchemos esta sala. Gracias.
tarde. Boa tarde, imos retomar o plenario, a sesión da tarde. Imos comenzar xusto onde rematamos coa sesión da mañá. Imos dar o resultado da votación das emendas que quedaron sen dar pola mañá. Primeira emenda, emenda número 8. Votos a favor, 258. Votos en contra, 283. Decae. Emenda 14. Votos a favor, 251. Votos en contra, 280. Decae. Emenda 18. Votos a favor, 236. Votos en contra, 280. Decae. Emenda 20. Votos a favor, 241. Votos en contra, 252. Decae. Emenda 22. Votos a favor, 279. Votos en contra, 208. Aceptada. Aquí unha cuestión de orde. A emenda 22 é a que falaba de votar neste plenario un comité electoral. Entón, paso a ler, digamos, o que diga a emenda. O comité electoral estará formado por 13 persoas elegidas polo plenario celebrado o 27 de outubro de 2018. O sistema de elección será o de lista aberta e votación secreta a celebrar presencialmente no plenario o 27 de outubro, cubrindo os 13 postos as persoas que caden maior número de votos, aplicando a corrección de xénero para que o mesmo estea composto por un mínimo de 7 mulleres. Cada persoa escrita poderá votar 10 persoas, 5 mulleres e 5 homes como máximo. A concorrencia, por tanto, será a título individual. Se ben, diferentes persoas candidatas poderán agruparse baixo un lema común que aparecerá acompañando o seu nome. Tal lema non poderá facer referencia a ninguna organización política ou marea municipalista. Entón, neste descanso, reunida en plenario a mesa do plenario, decidiu que se abre un plazo para presentar as candidaturas ao Consello Electoral dende agora ata as 5:30. Se votarán as candidaturas de 6:30 a 7:30. A votación será nas mesas de acreditacións onde todos nos acreditamos pola mañá. Será voto segredo e en urna. Logo, o reconto será feito polas persoas da mesa e por 2 interventores por cada lista, como máximo. Será feito o reconto no local de En Marea. Aquí, por favor, se me interrumpides non podo seguir falando. Será feito no local de En Marea porque a universidade pecha ás 8 da tarde e non vai dar tempo aquí a facer o reconto. Entón, farémolo. É unha cuestión de tempo, nada máis. Non vai a dar tempo, máis quixéramos nós, pero non vai dar tempo a facelo aquí. Sinto, non. Farase no local de En Marea, coas persoas da mesa de En Marea deste plenario, si, farase e recontará. E dúas... Pido un pouco de respeto e educación a xente que estamos sentadas nesta mesa. Seguimos. Cando estean os resultados, publicaránse como diga a emenda na página web. Outra cuestión de orde. Agora mesmo remataremos coas emendas que quedan pendentes do documento a elección interna do Consello das Mareas. Posteriormente, adiantaremos e falaremos da tese política de 5:30 a 6:30. O sinto, estou falando eu. Un pouco de respeto e educación á xente da mesa. Cando rematemos coa tese política, iremos á rendición de contas do grupo parlamentar, do grupo do Congreso e dos Consellos das Mareas. E agora imos xa co debate da emenda ao Consello, a elección do Consello número 9 de Guillermo Creo e outras persoas. Por favor, vaise... Non ten a orde. Por favor. Moi ben. Por favor, pode comezar.
favor. Bueno, boas tardes a todos e a todas. A voluntade desta emenda é o obxectivo de facilitar o proceso de participación. Vai en relación ás garantías do equilibrio territorial que non se perden, pero o que nos propoñemos é que ese equilibrio territorial sea en tramos de 8 persoas e que terá como mínimo unha persoa candidata por cada unha das 4 provincias. É simplemente por facilitar a participación do proceso, nada máis. Ben, boas tardes. A parte que se elimina do texto é a que di: as 3 primeiras persoas candidatas non poderán ser todas da mesma provincia. Quere decir que as 4 primeiras persoas poderán ser de unha única provincia. Quere decir isto que nos cargamos un dos principios fundamentais en Marea, un máis, que é o de representación territorial, que non só se trata de unha cuestión de xusticia territorial, non só se trata de unha cuestión de democracia territorial, non só se trata de unha cuestión de que os territorios grandes, pequenos e medianos son necesarios para construir este proxecto e son imprescindibles para votar o Partido Popular das institucións, se trata tamén de que, a partir deste momento, podemos facer unha candidatura só, se trata de que podemos tratar de tomar a Xunta só con unha pequena parte do país. Si pensamos que o proxecto de derrube das políticas do Partido Popular, porque é certo que temos que falar do Partido Popular, é certo que temos que falar dos recortes, é certo que temos que falar da falta de democracia neste país, é certo que teremos que falar das carencias de xusticia, todo iso é certo, pero iso non o logramos só con unha parte do país. Esa é a razón pola que isto está nos textos. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación agora da emenda número 9. Por favor, votos a favor da emenda número 9.
Votos en contra da emenda número 9. Vale, mentres chega o reconto da votación da emenda número 9, imos debatindo a emenda número 11. Por favor, Gladys e outras poden subir a defendela. Boa tarde. Bueno, eu creo que a emenda é pequeniña, simplemente ven a decir que calquera persoa que se candidate ten que manter un compromiso co cumprimento dos documentos oficiais de Marea, tanto os aprobados ata esa data como os futuros. Tal e como é a redacción orixinal, pode dar lugar a erros de interpretación. Simplemente eso. Boas tardes. A proposta non di eso. O que di é manifestar por escrito o compromiso de cumprimento do Código Ético, así como dos principios e documentos en vigor aprobados nos plenarios até a data. Claro, os futuros terá que cumplilos cando estén aprobados. Parece bastante lóxico. O que di a emenda é manifestar por escrito un compromiso de cumprimento do Código Ético dos principios e documentos de Marea. Que documentos de Marea? Os dos grupos de traballo, o boletín que sacamos, que documentos? O sea, cambiamos un texto preciso e concreto que fai referencia ao aprobado cos votos de cada un de nós en estes plenarios por un texto vago que basicamente o que fai é exemplificar unha política que logo se materializa en outras emendas de terra queimada. O que aconteceu aquí en realidade non vale para nada, que ten un certo regustillo eugenésico. Moitas gracias. Vale, coméntame que o voluntariado aínda non rematou de contar os votos da emenda 9, entón,
Imos ir debatindo para gañar tempo a emenda número 12. Por favor, que saia a defensora da emenda número 12. A emenda 12, a intención da emenda 12 é que sexa o comité electoral quen teña as funcións de garantir todo o procedimento. O Consello das Mareas Saíntes non debe de ser o órgano que supervise ou que determine aquelas cuestións referidas ao procedimento electoral. Para iso está o Comité Electoral que hoxe se aprobará neste plenario. Hoxe sí. Vale, cuestión de orde. As candidaturas ao comité electoral preséntanse na mesa. Punto. Resultados da votación da emenda número 9. Por favor, silencio e respeto. Votos. Votos a favor da emenda. Votos a favor da emenda número 9, 213. Votos en contra, 187. Aceptada a emenda número 9. Imos agora... Vale. Coméntame que esta sala xa está completa, entón vais a habilitar agora a sala contigua a esta, por favor. Está. Vale, pois... Procedemos a votación non? Ben, Perdón polo erro, comentáronme mal, entón, se hai sitios, por favor, que a xente que este fora, que entre a esta sala. Gonzalo, xa podes comezar. A diferencia sustancial que hai entre o texto que estaba plantexado e o texto que se plantexa é que de novo desaparece o que se aprobou nos plenarios. Esta pasa a ser unha organización sin memoria. Esta pasa a ser unha organización na que todo o traballo que elaboramos colectivamente deixa de ser unha referencia para nós e temos un único momento fundacional, o vacío, e o futuro que eventualmente, partindo de cero, se poda crear a partir de ahora. E iso é probablemente un dos peores males que podemos sufrir en esta organización, que é a propensión a pensar que o mundo empeza con nós, que empezamos de cero en cada vez e que o proceso de conquistar as institucións e poder levar a cabo políticas transformadoras en este país o vamos a reconstruir en cada ocasión e vamos a volver a casilla de partida en cada ocasión. Entón, isto plantexa un problema, en primeiro lugar, de proceso de aprendizaxe. As organizacións teñen que aprender tamén e teñen que aprender acumulativamente en base ao que fomos traballando en todo este tempo. Negar o que se fixo en todos os plenarios é negar a mitade da organización,
é negar os procesos democráticos da propia organización, é negar as ideas dos contrarios, é un proceso euxenésico, en definitiva, pero además nos pon trampas na propia roda de cara ao proceso de tomar as institucións. E aquí non viñemos para quentar as sillas da oposición, viñemos para ser, de unha vez por todas, toda a esquerda unha alternativa de goberno. Vale. Vale, procedemos á votación da emenda número 11. Votos a favor. Votos en contra da emenda número 11.
Por favor, atención, por favor. Hai un problema co voluntariado que está contando, por favor, só pode contar a xente que está autorizada oficialmente. Temos que repetir a votación no sector 3A. Están nelo. Vale, perdón, una cuestión. Quedan 5 minutos de apertura de plazo para presentación de candidaturas ao comité electoral. 5 minutos.
Vale, procedemos ao debate da seguinte emenda, que é a número 13. Por favor, que saia a defensora da emenda número 13. En canto a esta emenda, é unha emenda de eliminación, engadimos, en canto ao réximen de incompatibilidades, como persoas que somos, temos que recoñecer os erros, e no seu día cometimos un erro que fixo que moitas persoas que deberían de ter estado no Consello das Mareas non estiveran. Entonces, como o ser humano ten a capacidade de aprender e de rectificar, consideramos que a única incompatibilidade para estar no Consello das Mareas é formar parte do Comité Electoral ou da Comisión de Garantías. Esta é unha das enmendas. Esta é unha das enmendas que supón un retroceso de 2 anos. Volver á casilla de partida, sí, é unha emenda que dice volvemos á coalición de partidos. É unha emenda que o que dice é que todo o que tratamos de avanzar no proceso de ciudadanista, todo o que tratamos de facer a hora de crear, visualizar e amosar unha organización na que os chamados cidadáns do común se sentiran cómodos, na que a cidadanía que non estaba involucrada en política, na cidadanía que estaba decepcionada cos procesos políticos, a cidadanía que estaba desexosa de participar en novas formas de política, atopara unha nova forma de política e o que lle ofrecemos é a política de toda a vida, a aristocracia dos partidos de toda a vida. Esta é exactamente a proposta da mesa de partidos, volver a casilla de salida e que os que se consideran lexítimos propietarios de Cotarro se poñen al frente. Moitas gracias. Moi ben. Resultados da votación da emenda número 11. Votos a favor, por favor. Votos a favor. No. Resultados, abaixo. Votos a favor da emenda número 11, 273. Votos en contra, 207. Emenda aceptada. Imos agora, por favor, silencio. Por favor, un pouco de respeto, por favor, que imos un pouco apurados de tempo. Agora imos votar a emenda número 12. Votos a favor da emenda número 12.
Xa podemos ir a votos en contra. Votos en contra da emenda número 12. Xa rematou. Bueno, por favor, para gañar un pouco de tempo, imos co debate da emenda número 15, que o defensor da emenda número 15 é Fernando Rey. Por favor, xa pode baixar a defendela. Boa tarde. Podo xa? Ben, a miña emenda é moi simple, é sobre as listas, o modelo de listas abertas. Tiene intención de retirala, como non pasou antes, intento agora unha segunda vez. Como vai a título individual, non pasa nada. Ben, non vou facer ninguna defensa política, hai xente aquí, todos vos, tendes máis bagaxe político que eu. Eu simplemente vou aos feitos e a historia. Esta asociación, este partido, sempre que fixo eleccións pechadas, houve problemas. Hoxe estamos vendo un nivel de educación e de respeto que son parte deses problemas. Eu creo que se queremos seguir cos problemas, seguimos cos listas pechadas. Se queremos unha mínima democracia, o que eu entendo por democracia, que é a miña idea, listas abertas, non me sunto máis. Ben, eu só quería para esta ocasión enfatizar dúas ou tres ideas. E a primeira idea, e creo que é moi importante, é a idea da fraternidade. E a idea da fraternidade o que debe levarnos a pensar é que entre iguais o que importa é o proxecto que seamos capaces de conseguir colectivamente. O problema das listas abertas, entre outras cousas, é que non trata a todos por iguais. Hai persoas que pertencen
a asambleas ou pertenecen a mareas con un elevado número de participantes, e iso lles dá un nivel de coñecemento moito maior que alguén que participe en unha marea pequena. E un dos principios da democracia é a igualdade de oportunidades, un dos principios da organización, un dos principios de modelo de sociedade que buscamos e un dos principios básicos do noso modelo democrático, a igualdade de oportunidades. Unha persona que teña moitísima máis notoriedade, moitísima máis fama, moitísima máis popularidade que a que podan ter e outras, unha persona que simplemente sexa moito máis coñecida, ten moitas máis oportunidades de sair elexida que outras. Persoas de territorios máis poblados teñen máis oportunidades, persoas máis coñecidas teñen máis oportunidades. Por tanto, o que estamos é apoiándonos en un modelo fomentador das desigualdades internas e, por tanto, que non sirve para resolver os problemas da democracia. O que necesitamos é modelos que den igualdade de oportunidades a todas as ideas, que están. O principio fundamental que debemos defender e debemos preservar é que absolutamente todas as ideas podan ser defendidas, argumentadas, escoitadas tamén dentro de Marea. E isto garantiza moito máis as listas proporcionais que as listas abertas. Moitas gracias. Moi ben, temos xa os resultados da emenda número 12. Votos a favor, 275, votos en contra, 213. Polo tanto, emenda 12 aceptada. Vale, imos agora a votar a emenda número 13, presentada por Gladys e outras, que fala das incompatibilidades. Votos a favor da emenda número 13. Votos en contra da emenda número 13.
Por favor, imos proceder agora á votación da emenda número 15. Votos a favor da emenda número 15, defendida por Fernando Rey, sobre as listas abertas. Votos a favor.
A ver, por favor, unha cuestión. Esta emenda número 15 fala de listas abertas para as candidaturas europeas, fala para a tese política. Entón, no documento de elección ao Consello Interno, entendemos que non ten cabida esta votación, porque é para as eleccións europeas. Por lo tanto, imos anular esta emenda. Debatirase porque está presentada, non? Está a mesma emenda presentada na tese política. Por lo tanto, cando cheguemos á tese política, debaterase esta emenda. Grazas. Por favor, as integrantes da mesa que se acheguen ata aquí. As integrantes da mesa elexida polo plenario que se acheguen ata aquí, por favor.
Vale, atención, por favor. Xa temos solucionado. Por favor, silencio. Por favor, silencio. Resulta que houve un erro na transcripción das emendas. O defensor presentou dúas emendas. Unha, tese político, onde falaba de listas abertas á candidatura europea e outra que falaba de listas abertas a candidaturas do Consello Interno. O problema non foi do que fixo a emenda, senón de que respondeu e que fixo a redacción e enviou os correos por la canle de Marea. Entón, esta mesa, entendendo que o defensor fixo o procedimento correcto e ten o correo, digamos, de confirmación por parte de Marea de que foi un erro propio de Marea, imos proceder ao defensa e réplica da emenda número 15 adaptada á realidade e á corrección e logo procederemos á votación. Por favor, pode acudir. Sí. Boas. A mesa, eu non son a mesa. Xa, eu tampouco. Bueno, Gracias. Gracias. Hai menos de unha hora votouse por esta asamblea todas as enmendas sobre listas mayoritarias acumuladas. Acordádesvos? Vaise votar de segunda volta. Pódese repetir? No, cortaron o sonido. Cortaron o sonido, non? Bueno, pois no. Que me desaloje. No, hostia. Que? A mí si me dan que me desalojen. Hostia, xa está bien. Non me vou daqui, Non me vou daqui. Dasme... Por favor, imos proceder á defensa da emenda número 15. Que me saquen, non me vou. No. Non me vais a Marea. Pero non me vou. Que se vai... No, perdón, no. Dez segundos, non me vou daqui, Vale, me siento. O sea, atropellar a xente cun camión, non me deixo atropellar. Non te dirixas a mí. Por favor, un segundo. Podo falar? Vou retirar a emenda. Por favor. No. O redactor. Non me movo daqui. Vale, si vai comunicar que retira, Luis, porfa. Sí, está. Vale, de acordo. Está. Bueno, pues
Si está resuelto, está resuelto. Está. Pero non Vale. No, dame. confía en mí, hombre. Non me deixa formular unha cuestión de orden. Ben, De orden da mañá, gilipollas. como vedes, son un humilde galego. Eu xa máis vin aquí para armar jaleo. Son amigo de todas e todos vós. Non quero problemas, non pasa nada. Retiro a emenda. Bueno. Imos proceder a dar os resultados da votación da emenda número 13. Votos a favor, 279. Votos en contra, 202. Emenda 13 aprobada. Agora chega o debate da emenda número 16, de Guillermo Crego e outras. Por favor. Hola, boa tarde. Bueno, esta é unha emenda que penso que é fácil de debullar porque está moi clariña. O texto da ponencia plantexa que para presentar candidatura deberánse recoller, xuntar 75 avais, a cando menos 15 por provincia. Nós, dende a emenda, plantexamos, e agora o explicamos brevemente, que para presentar candidatura sirva con 20 avais e que non necesariamente estén repartidos ou espallados por toda a xeografía galega, porque a casuística que se pode dar é moi grande, moi ampla. Pode haber un colectivo en unha parte do noso país que teñan sensibilidade ecoloxista que nós aquí non recollamos, pero que estean de acordo co programa xeral de Marea. Pode haber cantidade de situacións nas que estaríamos pechando a porta a minorías que non teñen capacidade para ter representación nas 4 provincias galegas e que non son quen de recoller 75 avais. Entón, bueno, proporcionalmente despois eles terían a parte que lles corresponderá, pero imaginadevos que haxa unha ou dúas persoas na dirección de Marea que teñan unha sensibilidade da que nós non estamos a día de hoy persuadidos e que sería enriquecedor para Marea. Moitas grazas. Desde a ponencia non teríamos problema en que se puidera presentar unha candidatura con 20 avais. Non é eso que nos preocupa e, efectivamente, con 20 avais se podría dar pé a que candidaturas pequenas puideran incorporarse. 75 avais son 2 e pico por candidato. Tampouco é unha barreira que nos parezca infranqueable, pero en calquera caso non teríamos inconvinte en que pudera haber candidaturas que se puderan presentar simplemente con 20 avais a fin de facilitar a participación, incorporar o maior número de xente, facilitar a emerxencia e a iniciativa das persoas e dos colectivos. O que nos plantexa máis problema é a perda da representatividade territorial. Este é un país en que todos coñecemos xente en todos os lados, en que tampouco resulta especialmente difícil atopar personas dentro da organización, outros lugares, ou directamente ou indirectamente a través de outras persoas que nos permitan completar a candidatura, e moitos de nós, en moitas ocasións, temos brindado avais a xente de outras candidaturas e de outras iniciativas para facilitar que, efectivamente, todo o mundo poda presentarse e ninguén quede fora. En ese sentido, creo que sí somos unha organización fraterna e creo que sí facilitamos as candidaturas de outros. Entón, eu, por esta razón, non renunciaría á representatividade territorial, a que todos os territorios teñan igualdade de oportunidades para participar en este proceso e a que chamemos e reclamemos de todos os territorios. Non só lle demos a oportunidade, chamemos e turremos deles para que estén en este proxecto. Moitas gracias. Moi ben. Votos a favor da emenda número 16.
Votos en contra. Vale. Bueno, un aviso primeiro. Pídeme que dé un aviso que está prohibido fumar pola xente de arriba. Por favor, que nesta sala está prohibido fumar. Por favor, imos co debate, imos seguir co debate. A emenda 17 foi retirada polo poñente. A emenda 18 foi recitada anteriormente. Imos agora coa defensa da emenda número 19. Por favor, Manuel Nogueira. Boas. A terceira emenda que presentamos donde a Marea do Carballiño vai con relación ao que comentaban xa as compañeiras, se listas abertas ou listas pechadas. Queda claro que o exemplo de listas pechadas está dando mal resultado. Como dicía o compañeiro Fernando, probadelo, en vez de un debate, o que se está dando aquí sobre regulamentos, parece que xa estamos caendo nos reproches personais. Entonces, vou pasar a ler a emenda. Trátase unha emenda de eliminación e sustitución. Leo o texto e procurarei explicala. Traía unha presentación en PowerPoint, por limitacións técnicas non se poden pôr, intentarei na explicación ser o máis claro posible. O texto sería: a persoa electora deberá votar a unha das candidaturas que se presenten, de non haber unha candidatura de consenso, ou elixir ata un máximo de 35 candidatas das distintas candidaturas que se presenten. Respetaránse, claro, a paridade de xénero e o equilibrio territorial. Para a Comisión de Garantías, a persoa electora poderá votar ata 5 persoas con cada seus suplentes. O voto poderá exercerse baixo dúas modalidades, presencial ou a distancia. A presencial, o voto será telemático, de maneira privada ou de maneira asistida, nun espazo adaptado a tal efecto no que se votará a través dun ordenador. O Comité Electoral intentará que existan mesas presentes no maior número de concellos posíveis, en función da disponibilidade de locais, días e horas. A ubicación das mesas comunicarás a través da web antes das xornadas da votación. Cada mesa contará cun mínimo de 3 persoas designadas polo Comité Electoral
para garantir a limpeza do proceso e facilitar a votación, se que en ningún caso poidan orientar de calquera xeito o sentido do voto. As persoas que desexen exercer o seu dereito ao voto deberán acreditar a súa identidade na mesa electoral. A poder ser, 2 das 3 persoas serán de concellos próximos ao concello ou vila onde estea situada a mesa. Despois, na liña 17, incluímos o sistema de reconto e proclamación do Consello. O sistema de reconto usado será o método Saint-Laguet, ou tamén coñecido por Wester. Deste xeito, serán proclamadas electas as persoas que obteñan a maior número de votos acadados dentro da súa candidatura. Entre as distintas candidaturas serán elixidas o número de candidatas a conformar o Consello das Mareas, as persoas que entren dentro do número que lle corresponde en proporción ao porcentaxe de votos sacados pola candidatura e que pertencen con respecto ao número total dos votos emitidos. Para explicarlo máis sencillamente, eu puxe un exemplo moi rápido. Se tuéramos que 3 listas dos 2 métodos, o Wester, e 3 listas polo método proporcional puro, con 7 candidatas cada unha. Se tuéramos que elixir dentre as 21 persoas que se presentan por esas 3 listas 7 candidatas, o método Wester, aparte de contar os votos que arrastra cada lista, tamén fai un sumatorio total dos votos nominais, que son os votos que ten cada candidata individualmente. Unha persoa dunha lista, como é o caso da lista C, pode arrastrar moitos máis votos que a lista será. Sí, bueno, resumindo, como podedes ver no cuadro asunto, aplicaríase po método Wester, sacaría a lista 1, que sería máis votada, 4 candidatas. A lista número B, 1, e a lista número C, 2. E polo método proporcional puro, a parte dos decimais, como podedes ver, quedanos para a lista A 4,76, que habería que redondear a 5 candidatas, a lista B 1,26, redondearíamos a 1, e a lista número C 0,98. Perdería un candidato en deprimento da lista máis votada. Entón, nos creemos que para dar máis proporcionalidade, sobre todo entre a relación de votos que se dá á lista e as persoas, deberíase optar por listas desbloqueadas e o método reconto Wester. Grazas. Esta emenda xa decaeu. É dicir, o que aprobamos é un sistema de voto con listas proporcionais. Por tanto, todo isto que estamos plantexando aquí non ha lugar en este momento, porque modifica o que xa temos acordado e incluso introduciría unha inseguridade tremenda no sistema de votación. Por tanto, isto ni siquiera ten lugar, ni siquiera lugar a decidir unha vez que xa acordamos listas proporcionais. Vale, imos dar os resultados da emenda número 16. Votos a favor, 271. Votos en contra, 173. Emenda 16, aceptada. Imos a votar esta emenda recén defendida. Votos a favor. Como? Votos a favor da emenda 19. Votos a favor da emenda 19, por favor. Emenda 19 retirada. Vale, a emenda número 20 foi resentada anteriormente. Imos coa emenda número 21. Por favor, Gladys e outras persoas que suban a defendela.
Boas. A emenda número 21, o que propón unha sustitución na que se di que a Coordinadora Nacional será elexida polo Consello de Mareas atendendo a que, como mínimo, a metade máis unha das súas integrantes sexa mulleres. A explicación xa ven na propia emenda e por aforrar tempos... Dámoslle para. Volvemos ao mismo problema fundamental. Queremos unha coordinadora de parte ou queremos unha coordinadora de toda a organización? Queremos unha coordinadora representativa ou queremos unha coordinadora nosa? E o nosa pode ser calquera. E é relevante quen é calquera, porque o que temos que establecer as ferramentas e os mecanismos e as formas de traballar que garanticemos que estemos todas xuntas. Entón, primeiro, necesitamos estar todas xuntas e este proxecto é un proxecto colectivo, non é un proxecto de parte. Os mecanismos de parte non nos valen, os mecanismos de parte son excluíntes, os mecanismos de parte alentan o conflito, os mecanismos de parte son os que máis alentan o conflito. Non son só as ferramentas, sino como manexamos as ferramentas. Busquemos ferramentas de cooperación, busquemos ferramentas de integración, busquemos ferramentas para traballar colectivamente, non busquemos ferramentas de exclusión, porque son negarnos a nós mesmos e negar o noso propio proxecto. Non ten ningún sentido tampouco, non ten sentido só en términos democráticos, non ten sentido en términos de proxecto, non ten sentido en términos de construción, non ten sentido en términos de pluralidade, non ten sentido en términos de diversidade e integración, pero é que ni siquiera ten sentido que unha vez que eleximos ao Consello con criterios proporcionais, podamos elexir a coordinadora con criterios mayoritarios. É directamente unha aberración en todos os sentidos. Moitas gracias. Imos proceder á votación. Votos a favor da emenda número 21. Votos en contra.
Por favor, un momento de atención. Vale, esta é a última emenda, xa que a emenda 22 foi aceptada anteriormente e a emenda número 23 decaeu. Entón, imos proceder a, cando teñamos os resultados, dalos e, posteriormente, votaremos sobre o documento completo. Neste caso, haberá votos a favor, votos en contra e abstencións. Vale, xa temos os resultados da emenda número 21. Votos a favor, 280. Votos en contra, 192. Emenda aceptada. Procedemos, por favor. Procedemos agora á votación do documento completo coas emendas aceptadas. Votos a favor do documento completo.
Votos en contra do documento completo. Están xa votos en contra? Abstencións? Abstencións ao documento político completo? Perdón, abstencións ao documento de eleccións internas, perdón.
Vale. Vale, xa temos os resultados da votación ao documento final. Votos a favor do documento final coas emendas aceptadas, 273. Votos en contra, 192. Abstencións, 3. Queda aprobado o documento. Polo tanto, procederemos a votación neste mesmo plenario por voto segredo en urna ao Comité Electoral. Vale, imos comezar agora co debate sobre a tese política. Por favor, ten 5 minutos o comité redactor do documento inicial. Vamos alá. Muchas gracias. Vamos a la veña. Boas tardes, queridas amigas, queridos amigos. Que este sexa sempre, que este fose sempre o espacio dos cuidados e o espacio do cariño. Ben, veño presentar nunha primeira intervención a totalidade do documento político que, como sabedes, todas e todos, ten dous bloques principais. Un relativo á situación do Estado e outro relativo á situación con relación á Unión Europea. Teño que comezar por facer unha presentación metodolóxica que ten carácter, na nosa opinión, verdadeiramente revolucionario. E é que, sendo o Consello das Mareas o que establece temas para o debate, temas para a discusión, son as bases sodes as inscritas, en exclusiva sodes vós, as que determinades cal vai ser o contido posterior dos plenarios, o contido posterior da tese que hoxe presentamos aquí para a súa defensa, mediante a elaboración nun proceso de participación previo que tivo lugar fai un mes. Quixemos, desde o primeiro momento, porque vimos que en febreiro funcionou moi ben, que fosedes todas e todos vós quen, ante o lanzamento dunha serie de preguntas para provocar o debate, poidese dar como consecuencia diso a unha búsqueda de posicións comuns, de consensos mínimos, que funcionasen como ideas forza a partir dos cales elaborar as teses políticas. Polo tanto, hoxe o que veño a presentar aquí en nome do Consello das Mareas non é a tese dos Consello das Mareas, é a vosa tese. É a tese das persoas inscritas que sodes as que mandades na Marea. Ninguén máis manda na Marea que as persoas inscritas. E cal foi o resultado? Pois o resultado foi un bo documento.
Foi un bo documento por dúas razóns. En primeiro lugar, porque fixestes todas e todos vos, quen quixestes participar, quen puidestes facelo, e ademais, quen despois, no proceso de emendas, participastes mellorando ese documento. Era un bo documento de partida, pero é certo que lle pasaba unha cousa. Como se lanzan unhas preguntas, poden quedar temas que queden por abordar. Eses temas que queden por abordar, licitamente, teñen que ser obxecto de mellora. Hai ocos que hai que encher, hai cousas que se nos puideron quedar aquelas e aqueles que participamos, porque a mellor moitas non podíastes facelo e quixestes facelo máis tarde. Por lo tanto, 2 momentos de participación para cumplimentar unhas teses que nos parecían fundamentais. E o terceiro momento é este, onde tomades a decisión de si sí ou si non. Este documento inicial foi enriquecido polas achegas de moitas e de moitos de vos. Por esa razón, a ponencia, a comisión do plenario, decidiu aceptar prácticamente a totalidade, a gasunha, que funciona como emenda a totalidade, a que despois me referirei. Decidimos incorporalas porque melloraban o texto, porque había cousas que no debate de fai un mes se nos quedaron, porque había cousas que había que mellorar, e por eso hai unha emenda relativa á representatividade, aos efectos do momento destituinte, que debía ser completado como momento reconstituinte, como momento instituinte, que, polo tanto, supón pasar de indignación ao compromiso, como non iba a ser aceptada? Cando se falou de introducir novos principios, novos valores que debían de ser en relación a nosa política no Estado ou na política na Unión Europea, que se refiren ao novo constitucionalismo crítico, do que se está falando agora no espazo progresista de toda Europa, como non íbamos a aceptalas? Estamos falando desde as novas correntes do feminismo hasta o dereito á auga, pasando por todo o que ten que ver co dereito a unha renda mínima ou con relación á pobreza enerxética, co dereito a un mínimo de enerxía vital. Como non se iban a aceptar esas emendas que melloraban e enriquecían os documentos? Tamén foron aceptadas, como non, melloras que supuñan incrementar o contido da Axenda Galega do Cambio. Esa axenda que a que estamos esperando todas e todos para poder presentarnos non solamente ante o conxunto das inscritas, sino ante o conxunto da sociedade galega para decirvos este é o resultado do esforzo electoral, ese é o resultado da confianza, unha axenda galega que é necesario mellorar e que, por lo tanto, accede tamén a este documento. Créase tamén a idea dunha axenda europea do cambio. Esa idea novidosa tamén e incorporada, por suposto. Por lo tanto, nos cremos que o documento final, formado pola tese inicial construída por todas e por todos vos, máis as achegas feitas no período de emendas, debe de ser plenamente incorporada. Hai unha última emenda, que é unha emenda a totalidade, realmente, da que a ponencia fixo unha oferta ás persoas emendantes, que consistiu nunha aceptación parcial. Pensamos que hai unha parte da emenda que participa desa natureza, é dicir, achega contidos que antes non estaban incorporados nos textos iniciais e, polo tanto, enriquecen o documento político. Son vos porque melloran o acervo político do que debe ser en Marea no espacio estatal e no espacio europeo. Por suposto que debían de ser incorporados. E por esa razón, nos ofrecemos unha aceptación parcial de emenda para incorporar todo iso que nos parece moi positivo. Que problema lle vimos? O problema lle vimos é que no corpo desta emenda á totalidade, no corpo, no medio dese corpo, se introducen elementos que nada teñen que ver nin coa análise da situación política do Estado, nin coa análise da situación política con relación á Unión Europea. E, polo tanto, nos vimos na obriga de rexeitalas, aparte de entender, evidentemente, nalgúns casos que non concordamos con elas. Pero había outros nos que, sendo discutibles, non encaixaban dentro dunha tese política sobre o Estado e sobre a Unión Europea. Aínda así, me referirei a 4 puntos que creo que son convenientes aclarar. Fálase do mecenado ou do cuasi mecenado das mareas locais cando se refire á labor desenvolvida por esta coordinadora e por este Consello durante estes últimos 6 meses ou durante os últimos 2 anos. Quixera preguntar eu a que se refire esta idea de cuasi mecenado de mareas locais. Si se refire a que, por exemplo, transferimos 600 euros a Marea... Sí, a Marea de Mos para que pudiesen elaborar un boletín sobre o lindano, por suposto que eso forma parte dos contidos de Marea. Axudar, cooperar, compartir os recursos cos espacios municipalistas desde o respeto á súa soberanía, desde o respeto á súa situación, parecenos que é absolutamente indispensable e, por outra parte, un mandato que nace xa de Vigo. Cando falamos da despluralización
da coordinadora neste documento, que nada ten que ver ca situación política no Estado, a situación política na Unión Europea, non podemos compartilo. Non podemos compartir, sobre todo, esa idea de despluralización cando acabamos de ter un debate no que había unha emenda que propuña que a maioría máis un, a mitade máis un do Consello, pode establecer unha coordinadora monocolor. Eso para nós é despluralizar. A cuestión contraria, que era a proporcionalidade, que acaba de ser derrotada democráticamente, pero acaba de ser derrotada, parecíanos que introducía maior pluralidade e, polo tanto, unha maior pluralización. Por eso non podemos concordar con este contido. En terceiro lugar, hai dúas expresións que a ponencia tuvo que rexeitar porque non entendíamos a que se referían. E por eso, quen veñan a defender agora a ponencia alternativa poderán dar conta de a que se referían. Vou ler o texto porque creo que paga a pena que todo o mundo o teña fresco. No mandato actual da coordinadora de En Marea vimos como esta subordinaba o seu perfil en determinadas posicións, rebaixando o contido político e aceptando os marcos políticos e discursivos da dereita. Cando se fai unha afirmación tan grosa, o normal é explicar a que se refire esa afirmación. Por iso, antes dunha posición final, estaremos encantadas e encantados de escoitar a que se refería esta afirmación. Sigo lendo a segunda parte do parágrafo que tampouco comprendíamos a hora de calificar esta emenda, que era: alimentáronse determinadas cuestións de forma absolutamente irresponsable co único obxectivo de favorecer disputas fraccionais que finalmente desgastaron o conxunto da unidade popular. Nós non sabemos a que se está referindo o texto emendante con este contido e nos gustaría que quen defenda a ponencia alternativa teña ocasión de referirse a isto para que despois podamos, desde a ponencia, dar tamén unha posición final. Hai unha cuestión concreta que quixera comentar que a coordinadora e o conxunto do Consello, ou polo menos a maioría que aprobou a tese que se presenta ao xeo plenario, nos pareceu especialmente ferinte, que é con relación ao que se dice que sucedeu en Ferrol, con Ferrol en Común. Entón, non sei se teño tempo agora para referirme a isto ou se teño... Sí. Voume referir a isto nesta primeira intervención e despois, se queren, podemos... Se non, sigo non hai réplica. Pois se non hai réplica, me referirei agora nesa situación porque creo... porque nos parece que o Consello das Mareas e que a coordinadora non é que teñan o dereito, é que teñen o deber de explicarse entre vós. Durante moito tempo, moitas e moitos, tuvemos a función de guardar a casa. Guardar a casa significa non responder a determinadas insidias vertidas públicamente para non perxudicar o conxunto do espacio político. Pero diante de todas e de todos vós non hai secretos. E, polo tanto, me gustaría, ainda que me exceda minuto e medio, dar conta de como foi a xestión durante este último ano e pico, 16 meses xa, con relación ao que sucedeu en Ferrol, con relación á participación que tuvo concretamente a coordinadora e con participación personal por parte de quen vos fala nesta situación. En xullo de 2017, cando se produce a expulsión de Ester Leira do grupo de Ferrol en Común, eu mesmo tuve unha reunión a petición dela ca propia Ester Leira, onde me manifestaba a súa desazompre, a súa intención de seguir combatendo políticamente. A miña conversación con ela foi que era acertado combatir políticamente, pero o lugar para facelo era Ferrol en Común. Eu pensaba, a coordinadora pensaba, porque eu trasladei a coordinadora, que por moi grandes que señan as diferencias, ten que ser aquelo máis grande que nos une que aquelo que nos separa, e, polo tanto, lle trasladei a compañera a necesidade de facer un esforzo para poder chegar a un acordo en todo isto. Este mesmo mes, no mes de xullo de 2017, a finais de mes, tuve unha reunión personal con Jorge Suárez, onde trasladei o falado con Ester Leira para que el soubese, tamén de primeira mão, pois que era o que estábamos facendo nós, ou que era o que estaba facendo eu a petición despois das reunións que se produciran, para intentar que o espacio de Ferrol en Común seguise sendo o espacio unido, o espacio de cambio, o espacio de referencia da nova política. Sí, sigo avanzando. Ben, pero creo que é de interese que todo o mundo pode escoitar cales foron as xestións que se realizaron. Creo que paga a pena. Ben, durante a primavera de 2018, con ocasión da festa de aniversario de Ferrol en Común, se produciu o que puido ser un incidente mediático e que non foi porque decidimos guardar a casa, onde se dixo
que se convidara ao voceiro da Marea e que o voceiro da Marea non asistira porque non quixera ou por unha cuestión de axenda, cando eso non era certo. O voceiro da Marea non foi convidado a ese acto, ni tampouco a coordinadora, e, polo tanto, non houve asistencia, a pesar de que o que se dixo públicamente foi o contrario. Por responsabilidade, por guardar a casa, este voceiro dixo evidentemente que a versión dada por unha persoa moi significativa de Ferrol en Común fora certa, aínda que o certo fora outra cousa, algo que eu trasladei a esa persoa por vía telefónica. Na intención, insisto, de guardar a casa, de que o prioritario é non dar un espectáculo sobre unha cuestión que é estrictamente interna e que, polo tanto, deberíamos de resolver entre todas e entre todos nós. Polo tanto, non foi que este voceiro ou que a coordinadora non quixesen ir a ningún sitio, foi que non foron convidados. Antes da constitución da denominada... A ver, perdón, Luís, é que deronse 5 minutos, sí. Van 12, logo ainda... Perdón, disculpade, vos estades dirixindo a mesa que foi a que votamos. E creo que teño a capacidade de avisar a persoa cando se está excedendo de tempo, recordarlle que logo hai un apartado de rendición de contas e, por favor, porque todo o que estás usando ti demais, yo vas a restar o resto. No, pero... Vale. Hai unha razón para facer a intervención neste momento, e é que a este incidente se refire este documento e non a rendición de contas. Polo tanto, antes de que a xente poda tomar unha decisión con relación ao documento, debe estar informada, porque non hai opinión pública libre sen información plena. Claro. E como decía aquela cantiga de Fuxan os ventos, o estar calado acabouse, que bon tempo lle era tamén. Vamos a seguir. Cando se constitúe, antes de que se constitúa a Marea de Ferrol, hai unha delegación que ven falar ca coordinadora para pedir o amparo e o recoñecemento oficial. Eu evitei recibilos. Luís, a coordinadora... Perdón, Luís, mira, os dereitos teus son os mesmos que de toda persoa aquí. Se nos cortamos a outras persoas por falta de tempo, temos que cortar a ti. Sinto, pero é así. E xa está. Por favor, seguimos. Había 5 minutos e van 13. Isto non podemos permitilo porque a universidade pecha ás 8. Temos que continuar. Amigas, amigos, por favor, a mesa é a que dirixe o plenario. Polo tanto, deber de todas e de todos, tamén o meu respetar a mesa. Simplemente lembrar unha cuestión xa vella, unha afirmación xa vella, que a verdade é revolucionaria. Gracias. Vamos a continuar co plenario. Antes de seguir co debate da tese política, imos explicar o proceso de votación ao Comité Electoral. Xa están abertas as urnas nas mesas de acreditacións.
As candidaturas presentadas son 27, que procederé a ler agora por orden alfabético. Cristina Abeijón, de lista Entre Todas. Merche Álvarez, de lista Entre Todas. Raquel Bernárdez, de lista Confluencia. Manolo Castro, lista Confluencia. Dani Conde, lista Entre Todas. Juan Manuel da Silva, lista Confluencia. Lucía España, lista Confluencia. Manuel Fernández, lista Entre Todas. Carlos Franco, lista Confluencia. Beatriz Gómez, lista Entre Todas. Cristina Lobariñas, lista Entre Todas. Sonia Mauriz, lista Confluencia. Sonia Mauriz, perdón. Jenny Medina Dopazo, lista Confluencia. Carlos Neira, lista Entre Todas. Pablo Nieves, lista Confluencia. Neves Núñez, lista Entre Todas. Estefanía Otero, lista Entre Todas. Antón Pérez Rodríguez, lista Confluencia. Viviana Piñeiro, lista Entre Todas. Miguel Anxio Quinteiro Núñez, independente. Antonio Ramírez, lista Entre Todas. Martiño Ramos, lista Confluencia. Aurora Rivas Hermida, lista Confluencia. Yolanda Rey, lista Confluencia. Emma Rodríguez, lista Entre Todas. Rafa Rodríguez Martínez, lista Confluencia. Xulio Villanueva, lista Entre Todas. Ben, cada persoa de nós poderá votar un máximo de 10 nomes, das cales 5 mínimo terán que ser mulleres. As urnas estarán abertas na mesa de acreditacións ata as 8. E agora procedemos a seguir co debate da tese política. A tese a totalidade presentada por... Bueno, a emenda a totalidade a tese política presentada por Gladys e outras. Tendes 10 minutos. Hola, boas tardes a todas novamente. Novamente subo aquí agora acompañado con dúas compañeiras para defender a tese política, a emenda a totalidade da tese política que partiu neste caso da mesa da Confluencia. Digamos que a historia deste proceso de Marea todavía en construcción ven, cando menos, dende o ano 2012, dende o proceso AGE. Tivemos no 2015 unha primavera municipalista onde moitas cidades conseguiron gobernos do cambio, nomeadamente en Galicia, fundamentalmente, aínda que houbo vilas que tamén conseguiron o apoio dos seus veciños e veciñas, Compostela Aberta, Marea Atlántica e tamén Ferrol en Común. Este proceso, digamos que dende o Consello das Mareas anterior, como xa nos relatou aquí un pouco Luís, conseguiu unha cousa, mencionou unha parte do noso documento, que creemos, cando falamos de defender ou de darlle pábulo ás políticas tanto a dereita, económicas, mediáticas e tamén do propio Partido Popular, creemos que as enquisas marcan un pouco que esta desfeita nos está a costar a todas. Este documento, esta tese política, parte dun grupo que, tras lo sucedido en Ferrol, relatado tamén por Luís, de a presentación dunha marea municipalista en contra da marea municipalista que é goberno e que acadou o respaldo dos seus veciños e veciñas, é o que nos levou a moitos e a moitas a pensar como traballar outra vez todas en común. Isto desembocou dende Compostela Aberta nun documento da súa asamblea que convidou a participar nunha mesa de conversas as partes principais do que foi o espazo de Unión Política, nomeadamente Esquerda Unida, Anova, Podemos,
Compostela Aberta, Marea Atlántica, Ferrol en Común e tamén En Marea. En Marea tivo unha reunión bilateral coa xente de Compostela Aberta, onde, acudiron, foi unha conversa tranquila, amable, pero realmente tiñamos puntos de vista absolutamente diverxentes. O que se nos veu dicir que eran, eles representaban a todo o espacio, que non tiña sentido que falaran coas partes que tiñan que estar dentro do espacio subsumidas no espacio. Bueno, non compartimos, respectamos, e esa mesa de confluencia traballou durante todo este verano e chegamos aquí, ata hoxe. Chegamos ata esta tese política e chegamos ás enmendas, moitas das cales foron de consenso desa mesa. Bueno, deixo-vos agora con Gladys, que seguirá coa explicación do que é esta tese. Queremos ser absolutamente rigurosas co tempo que nos deu a mesa que preside este plenario. Por tanto, vou ser moi concisa na miña intervención, pero quero recordar unha cousa, e é que unha tese política dun espazo que quere construir a unidade popular neste país, o que ten que sentar son as bases políticas de funcionamento. Agora, facer un análise de contexto e sentar as bases de funcionamento para os vindeiros 6 meses. E se hai esta emenda a totalidade é porque a oficial non o fai. Tanto é así que non o fai que no tempo de defensa o que se dedicou foi a replicar a nosa. Vou á alternativa que damos nós a partir de agora como En Marea. Pensamos que En Marea como está non vai ben. E prova delo é que nos casi últimos 2 anos centramos o traballo e a actividade de En Marea a liortas internas. Eso de cara ao público e ao traballo institucional. É verdade. Queremos reinventar En Común En Marea, porque a coralidade e a pluralidade do espazo é necesario para a construción de unidade popular. E esa é a súa grande virtude. A suma de espazos políticos distintos, a participación pola vía do consenso, non da imposición numérica, a participación da sociedade, das clases subordinadas deste país que son as que están padecendo as políticas austericidas do Goberno da Xunta de Galicia, da Unión Europea e do Goberno do Estado. Esa é a En Marea que queremos. Queremos construir unha En Marea como alternativa de goberno. A nós non nos basta ter un número determinado de escaños no Parlamento galego. Queremos gobernar, queremos cambiar este país. E querémolo facer cos sectores máis vivos, máis activos desta sociedade galega. Aquelas organizacións, aquelas plataformas que se están movendo no país e temos que contar con elas para ser as súas voceiras e levar as súas reivindicacións nas institucións e para cambiar tamén este país. Compre ter en conta que non podemos ganar unhas eleccións municipais se non somos o motor auxiliar das actuales mareas municipais, porque o espazo de unidade popular se construye de abaixo a arriba, non de arriba a abaixo. As mareas municipais non son delegacións locais da En Marea Nacional. E iso é un erro, e iso é o que desde a Coordinadora Nacional se quere facer, é pervertir totalmente o que foi a razón de ser de En Marea. Queremos tamén dar unha alternativa de
programa de cambio e actualizar o actual programa de cambio. E vou deixar o meu espacio para cederlle a voz a outras palabras. Pero non os esquezades que para as municipales temos que apoiar as actuales mareas municipalistas, as que están gobernando e as que están dando peito e a cara en todos os concellos deste país. Boa tarde. Boa tarde. A modo de conclusión, as persoas asinantes de esta emenda entendemos que En Marea debe virar o seu rumbo e debe virar o seu rumbo encamiñado a facer deste espazo un espazo máis xeneroso, un espazo máis fraterno e un espazo que recoñeza a diversidade. Porque a pluralidade e a diversidade que operan en Marea deben ser vistas como elementos positivos. E para iso é necesario comezar a recoñecer as partes que forman este espazo. Comezar a recoñecer que neste espazo hai diferentes organizacións políticas que levan moito tempo traballando en prol da unidade popular. Comezar a recoñecer que as mareas municipais ou os movementos sociais son suxeitos autónomos que non deben ser tutorizados. E con estes recoñecementos empezaremos a crear dinámicas de cooperación e de colaboración que axudarán a que este espazo sea un espazo máis forte. Porque nun contexto político de auxe brutal da extrema dereita en Europa non hai dúbida ningunha de que a estrategia de acumulación de forzas e da unidade popular é necesaria. Necesaria, pero non suficiente, porque ten que ir acompasada cunhas políticas reais que sexan capaces de mellorar as condicións materiais de vida da clase traballadora e de combater de xeito directo a precariedade que instaura o sistema capitalista. Só así, e en conxunto con outros territorios do Estado español, seremos capaces de frear o avance do fascismo en Europa. Nada máis. Por favor, imos continuar, que imos... A ver. Imos a proceder á votación da emenda á totalidade da tese política. Por favor, voluntarios de reconto, cando me digades que estades listos. No, por eso, che dixo. Ese señor quen é? Cando ti me digas, avise. Estamos esperando porque os recontadores e a xente que está votando fora entren, polo que me din os voluntarios. As votacións, a ver, por si hai algunha dúbida, as votacións para as persoas que van a formar parte do comité electoral están abertas durante unha hora, ata as 8, por iso que non fai falla que vayamos todos de vez e trataremos de ir pouco a pouco, vale?
A ver, un segundiño, por favor, algo... Xa, aí hai unha cámara, que é a cámara que enfoca as intérpretes. Está pasando continuamente xente diante e as intérpretes necesitan esa cámara para facer o seu traballo que consideramos todos que é necesario, non? Así que, por favor, respetade, cando pasedes por aí diante, agachádevos, vale? Imos, entón, proceder á votación da emenda á totalidade da tese política. Votos a favor. Votos en, perdón, polo micro, que non o votos en contra da emenda á totalidade da tese política.
xente, que non fai falla que vos levantedes todos correndo a votar, que se hai xente na cola para votar non vamos a pechar a facultade e isarvos dentro. Vale, trataremos de estirar na medida das posibilidades. Bueno, xa está todo. Xa temos os resultados da votación, a emenda a totalidade e a tese política. Votos a favor, 271, votos en contra, 181. Polo tanto, queda aprobada. 275. Xa, da igual, pasou. Entón, continuando ca orde do día, xa sei que é tarde, levamos moitas horas, pero quedaría a... vamos a ver, en canto a tese política había enmendas parciais que foran aceitadas pola tese oficial, o de caer a tese oficial non
entendemos, dende a mesa, que non teñen cabida porque son emendas a un texto que xa decaeu. Vale. Entón, imos continuar ca orde do día e imos proceder á rendición de contas. A rendición de contas... espera... No, non se pode, decaeu. Decaeu a tese oficial. Vamos a ir co procedimento. A mesa acaba de informar que as emendas á tese oficial decaen porque o documento oficial decaeu. Non se pode emendar un documento que non existe. É a decisión da mesa e é inamovible. E non se van... Es que é así. Sabes que queda? Pero... Que só sei. A ver, imos a proceder ca rendición de contas. Podemos estirar, eu penso, o debate, o mellor, hasta as 8:30. Pero a rendición de... Vos explico a proposta da mesa. A rendición de contas inclúe a rendición do Consello das Mareas, que vai a ter que ser sometida a votación, a rendición do Grupo Parlamentario Galego e a rendición do Grupo Parlamentario nas Cortes do Estado. Ademais, está, segundo o regulamento, hai unha quenda de intervencións pechadas. As persoas que vayan a querer facer intervención van a ter que escribir o seu nome nun papel e introducilo aí. Ao final das intervencións de rendición de contas, abrirase o tempo para a quenda de intervención. En función do número de persoas se distribuirá o tempo. Vale? Entón, comezamos, por favor, a rendición de contas do Consello das Mareas. Bueno, non hai prisa. Sí, non hai, pois avísaos. Bueno, non hai prisa, se me vas avisando... Por favor, si os voluntarios do reconto me poder facer o favor de avisar a xente do Consello que está fora, así como dos grupos parlamentarios que teñan que facer a rendición, que entren.
A ver, por favor, que alguén avise. Alguén do Consello. A ver. Se non comenzamos co Parlamento das Cortes do Estado, que máis dá? Xa que non hai ninguén ou a persoa que o Consello designou... Espera un segundo, por favor. Se non, agora mesmo non hai presente, non... Verdad? Vale. Bueno, vale, cando te toque estar na mesa, dices. Eu xa pedín, por favor, que foran avisando o Consello das Mareas. Mentres non apareza a persoa que ten que defender o documento do Consello das Mareas, en caso de que estivera presente a persoa que ten que facer a rendición de contas do grupo parlamentar do grupo do Parlamento Galego, se lle podería dar a palabra. Está presente? Podes facer agora? Vale. Bueno, te dou 10. Se gastas menos, a forradoriño. É que na emenda non se especifica. Era 22, creo. Vamos a proceder a escoitar a rendición de contas do grupo parlamentario no Parlamento Galego. Tes, Pancho, 10 minutos, vale? Sóganme. Hola, boa tarde. Ante esta concurrida afluencia. Bueno, dende o anterior plenario pasaron 6 meses. Foi o remate da anterior período de sesións, o inicio desta. Como xa na anterior rendición de contas, pois contamos que desenvolvimos moitísimas iniciativas. En concreto, máis de 2.200 iniciativas entre interpelacións ao Goberno, preguntas ao Goberno, propostas non de lei, propostas de lei, pero penso que non ten sentido aquí poñerse nin siquiera... Eu pensei en facer unha escolma delas, pero non ten sentido, porque son tantísimas. Ademais, os que sigades as redes de Marea, dos partidos, das organizacións e das mareas municipais, pois máis ou menos a sabedes o que estamos a facer ali. Entón, penso que o que é un pouco máis práctico para os que escoitades, que sodes a minoría, pero bueno, depois eu contades aos demais, pensamos que a rendición de contas, o formato máis práctico e máis eficaz non é en este tipo de plenarios, onde non hai tempo para debatir. Pensamos que a rendición de contas do grupo parlamentario debería de ser moito máis importante do que se está a facer hasta o de agora, e pensamos por elo que hai que descentralizalo por todo o territorio, e pensamos tamén que debe ser prioritariamente a demanda. O sea, eso de que o propio grupo establecera unha caravana de rendicións de contas polo territorio tampouco ten moito sentido, sino que o máis normal é que sexa a demanda das mareas municipais, das
das organizacións que forman parte do espazo e tamén incidindo nos temas que máis lles interesan a cada marea ou a cada territorio. Así, podemos falar ca xente dos temas que lles interesan, non? E poder establecer unha comunicación bidireccional para que o traballo do Parlamento sea todavía moito máis pegado ao territorio. Por elo, anímovos a comentar en todas as mareas, en todas as organizacións, esta situación que estamos totalmente a disposición de toda a organización, de todo o espazo político, para ir a facer rendicións de contas a calquer sitio, pero xa digo, de maneira, a demanda é sobre os temas que máis interesen para non ir ali a contar cousas que non interesan a maior a xente dese lugar, non? Bueno, outro tema é que é imprescindible mellorar e facer moito máis intensa a comunicación entre o grupo parlamentario e as mareas municipais e todas as inscritas. Hai veces, bueno, non vos preocupedes que no Parlamento normalmente me botan moito máis barullo que aquí. Hai veces, e aquí falo a nivel persoal, que nos sentimos bastante sós a hora de desenvolver argumentario sobre algúns asuntos. Esta comunicación pode ser directa ou a través da coordinación do grupo. Anímovos, calquer iniciativa, calquer cousa que se vos ocurra, calquer problemática, calquer conflito, que o poñades en conocimento do grupo. Se coñecedes o deputado que leva esos asuntos de maneira, o podedes facer de maneira directa, e se non a través da coordinación do grupo. E xa digo, tanto para asuntos concretos ou para elaborar proxectos e iniciativas políticas máis xerais. Isto debería de facerse a través das mareas sectoriais ou de grupos de traballo específicos que se desenvolveran para calquera destas iniciativas, problemáticas, conflictos, etc. Todas as deputadas e deputados estamos a disposición desas mareas e desos grupos para participar neles, extraer conclusións e poder levarlas ao Parlamento. Por elo, animamos a todo o mundo a que forme parte deste tipo de iniciativas. Porque senón, en moitas ocasións, ao mellor estamos focalizando en asuntos que non son os que lle interesan a maior parte do espazo. E, sobre todo, un tema fundamental que é ter a nosa senda propia. Os asuntos que se están a tratar no Parlamento moitas veces veñen arrastrados polos medios de comunicación, veñen arrastrados, por cousas, digamos, alleas ao noso espazo. Deberíamos de tentar desenvolver todo este tipo de traballo para poder ter unha senda propia. O sea, en aqueles asuntos onde conseguimos, a través das bases, a través da xente que está en contacto cos conflitos, cas demandas da cidadanía, cando desenvolvimos este tipo de proxectos a través da nosa propia senda, sempre tivemos moito éxito. E aí poderíamos falar de moitos temas, non? Entón, xa digo, non quero alargarme máis, porque xa digo, ponernos a enumerar, pero o que vos traslado é que contedes moito máis co grupo. O grupo traballa moitísimo, pero, xa digo, a veces pode ser que parte dese traballo non este debidamente enfocado, e para eso necesitamos os inputs da xente. E por último, non sei se hai posibilidade de preguntas ou suxerencias, pero un tema moi importante é que unha parte importantísima do traballo que facemos, sobre todo o traballo que facemos nas comisións, que é a maior parte do traballo, desas 2.200 iniciativas, ao mellor en pleno son solamente 200 e en comisión son 2.000. Bueno, pois esas 2.000 iniciativas, a maioría delas quedan de portas para dentro do Parlamento. Non se entera ninguén. Entón, aquí temos que facer un esforzo para difundir o noso planexamento político. A mí, a verdade, sorpréndeme moitísimo ver que as redes de Marea, as redes dos partidos do espazo, as redes das mareas municipais, en moitos casos, teñen menos interacción que as miñas redes propias persoais. E iso sorpréndeme. Cando vexo que se en Marea ou, calquer Marea do espazo, calquer grupo político do espazo, fala de alguna das iniciativas que tratamos nas comisións, que moitas son moi importantes, e vexo que hai 4 retweets, 5 me gusta, 7, 14... Si traballamos así, a cidadanía non se entera. Por qué? Porque os medios convencionais non nos van a dar ningún tipo de
posibilidade de chegar á cidadanía. Os podo decir que cando eu desenvolví durante moitos meses con moita xente a lei contra a pobreza enerxética, unha das leis máis importantes que se presentaron no Parlamento este ano, fixemos 3 ou 4 rodas de prensa. Non saiu nada en ningún medio. Os medios só preguntaban, xa sabedes por qué. Cando eu lles contestaba que eu non estou aquí para ser comentarista político, sino para facer traballo político, e que a mí eu podía falar de Alcoa, de Ferroatlántica, da pobreza enerxética, do bono social, a maioría dos medios dicían, eso non nos interesa. Bueno, pois se a eles non os interesa, se a eles eses temas non lles interesan, espero que ao noso espazo si lles interesen. Entón, rogaríavos un esforzo de coordinación, de entrar nas redes, porque a única maneira de que haxa difusión nas redes é que haxa comentarios, que haxa retweets, que haxa me gusta e lo mismo en Facebook. Se non hai interacción cas publicacións que xenera todo o espazo, vamos, eu dediqueime a iso un tempo da miña profesión, non lle chega a ninguén, lle chega só aos teus amigos e a 4 máis. Para que realmente esa difusión das ideas temos que ser... Eu en eso, a verdade, admiro o BNG, que cada vez que poñen un tuit teñen inmediatamente 80 me gusta e 70 retweets. E nós, que teóricamente, por lo menos teóricamente, somos moitos máis, non interactuamos nin a 10ª parte. Para mí eso é unha pena, porque é a maneira de que a xente se poda enterar. E, sobre todo, se poda enterar de cousas que afectan a moitísima xente. Vos lo podo decir, aquí falo do mesmo tema. O proxecto de lei de pobreza enerxética afecta en Galicia 450.000 persoas. Levo 3 meses recorrendo toda Galicia falando desto e de moitas máis cousas das estafas da luz. Os podo decir que o 90% da xente, da numerosa xente que ven ás charlas, non tiña nin idea que Marea desenvolvera unha lei contra a pobreza enerxética. E iso, bueno, é bastante triste, non? Entón, nada, pediros a vosa colaboración, ofrecer de novo a disponibilidade para ir a facer rendición de contas a demanda e temáticas en cada territorio, pouco máis. Non sei se hai posibilidade de que faga alguén alguna aportación ou suxerencia. Xa está, non hai... Vale. Vamos a continuar coa rendición de contas. Acaban de comunicarnos á mesa, vou a proceder a ler un escrito por parte do Grupo Parlamentar de Marea nas Cortes, dirixido ao plenario de Marea e solicitude de rendición de contas do grupo. En Marea comunicou individualmente as... Vou a proceder a dar lectura como... Bueno, sí. Vale. En Marea comunicou individualmente ás parlamentarias e parlamentarios que tiña que rendir contas no próximo plenario de Marea o 27 de outubro. No anterior plenario, o grupo se acordara non acudir ao plenario de Marea a rendir contas. Nese momento era voceiro Miguel Anxo que asistiu ao plenario e interviu nel, o que propiciou unha certa confusión respecto á rendición de contas do grupo. O Grupo de Marea nas Cortes está disposto a rendir contas sempre que sea preciso ou se lle demande, como ten feito en numerosas ocasións, pero non lle corresponde rendir contas ante ese espacio e, polo tanto, ninguén pode falar en nome do grupo para rendir contas nel. Quen acuda e fale farao a título meramente individual, non en representación do grupo. Neste sentido, compre lembrar que a propia Mesa da Confluencia, integrada polos partidos que sustentan a coalición e outros asentes do ámbito das mareas, acordaron que cada quen debe rendir contas ante o espacio que o designou. Acórdase notificar esta decisión por escrito a Villares e aos partidos. Dimos lectura a esta carta. Igualmente, sí que está presente unha parlamentaria nas Cortes, Alexandra Fernández,
que nos comunicou a súa decisión e, en tanto, vamos a aceptar, vale? Por favor, xo pido o respeto que está tendo esta mesa para todo o plenario, porque hai intervencións que sobran. Estamos sendo educados, creo eu. Vamos a tratar... Vale. Alexandra, si queres, o que si te... Vamos... Sí. Alexandra, 10 minutos, vale? Ben, o propio hoxe sería que estivese aquí o portavoz do Grupo Parlamentario nas Cortes. Esta anomalía é un síntoma de que temos problemas, de que hai un problema de fondo e que a organización está tendo dificultades. É a evidencia de que a organización está tendo dificultades para consolidarse e por iso eu creo que hoxe tiña que comparecer, aínda que queran eu quero facelo polo menos a título individual, porque para min é unha oportunidade de diálogo con todas vós e porque para min eu teño a responsabilidade de rendir contas como deputada porque me colocaron e me colocastedes todos co voso esforzo. E porque creo que tamén que vos teño... Gustaríame tamén facervos copartícipes a toda a organización dun debate que creo absolutamente necesario. Dende o meu punto de vista, cando nos presentamos ás eleccións no 2015, creo que o fixemos cunha lectura acertada da situación política que vivíamos. Nos coordinamos para constituir un bloque político que fose capaz de intervir no conxunto do Estado ante un horizonte de posible ruptura con este réxime. E, ademais, este espacio constituíase como suxeito político propio, é dicir, con capacidade de ter autonomía política cos pés e a cabeza en Galicia. Sin embargo, estes principios fundacionais do proxecto pouco a pouco foron véndose frustrados. En parte, a raíz da decisión da Mesa do Congreso cando nos negou ter grupo parlamentario propio e, en parte, tamén porque a autonomía do espacio político foi pouco a pouco desdibuxándose. Creo que a diferencia entre os principios que aparecían no diseño orixinal e a práctica real, pois esa diferencia é cada vez máis evidente e o que evidencia tamén é que non fomos capaces de levar a cabo e de desenvolver realmente esos principios constituíntes. E eu creo que ten dúas causas centrais. Unha causa ten que ver unha relación directa coas nosas responsabilidades e outra que é indirecta e que non se halle a organización. Me gustaría explicalas. Creo que a primeira delas é que non se avanzou na relación orgánica entre Marea e o Grupo Parlamentario en Madrid. Cada vez esa interlocución está máis bloqueada e a consecuencia desto é que non actuar de forma coordinada está levando a unha merma da capacidade de incidir políticamente no Congreso. As consecuencias tamén son cada vez maior diverxencia dentro do grupo parlamentario, entre as que entendemos que Marea debe seguir cos pés e a cabeza en Galicia e as que pensan que teiman en afastarse das decisións colectivas deste espacio e de todo o conxunto da organización. A segunda das causas é externa á organización, a relación do Grupo Confederal entre as partes que o compoñen, é dicir, entre Unidos Podemos e en Marea, é cada vez máis complicada. En vez de realizarse a través dos espacios colectivos cos que nos dotamos, está sendo vehiculizado única e exclusivamente a través de 2, 3 diputadas que non comparten información e que deciden o todo unilateralmente. As consecuencias desto... As consecuencias son que Marea está véndose envolta nun xogo de cotas de pantalla onde perde o país e onde a xenda depende máis dos intereses persoais cada xenda das demandas do noso país. E o último exemplo, probablemente o máis grave, é a negociación dos orzamentos.
Digo máis grave porque nos xogamos que Galicia estea presente e porque, ademais, a min indígname ver a capacidade enorme que temos. Temos 5 deputados, a maior representación histórica de Galicia no Congreso, e que isto, ademais, nun momento político absolutamente trascendental, onde está en xogo a recomposición de réxime e onde está en xogo o estatus político do noso país, que con esa capacidade que esteámola a perder. E perdemos, ademais, o capital político acumulado que ten En Marea. Xogámonos moitísimo e por eso creo que é necesario responsabilidade. E responsabilidade é cumprir os acordos políticos, empezando polo acordo de Mazarelos ata o acordo do grupo parlamentario. E creo que ante a situación de descontrol e de desgoberno, eu fixen reiteradamente un chamado dentro do grupo para pedir que se cumpran os acordos, algo tan básico como que se cumpran os acordos. E coloquei dentro do grupo 3 puntos que me gustaría compartir con vos para facervos copartícipe deste debate. O primeiro deles é que a toma de decisións debe estar feita dende Galicia. Non pode ser que as decisións se tomen como un satélite do Grupo Confederal. A segunda delas é que En Marea ten que ter capacidade para colocar a axenda política que responda ás demandas reais do país. Non pode ser que a axenda política sexa marcada por 2, 3 persoas que decidan a axenda que lles convén en cada momento persoalmente. E a terceira delas... E a terceira das cuestións é que En Marea ten que ter capacidade para actuar e intervir en tempo e forma nas decisións de todo o Grupo Confederal. Non nos valen pratos precociñados. Creo que son 3 puntos básicos que son os acordos que se deben cumplir, que son o espacio e o punto de encontro que nos demos dende o principio e, ademais, son as responsabilidades que adquirimos coa xente que nos votou. E se queremos estar á altura dos retos que ten este país, creo que o primeiro que temos que facer é dar un debate serio, político, sobre a situación na que está neste momento En Marea. Temos a capacidade e, ademais, hai moitísimo traballo feito. Creo que agora, cos orzamentos, o que se vai xogar tamén é todo este percorrido que levamos facendo 2 anos de traballo está en xogo nos orzamentos neste momento. E creo que é importante que sexamos capaces de colocar e de falar das políticas estratégicas que necesita o país. O traballo que levamos facendo sobre a P9, sobre o corredor de mercancías, o desenvolvemento do sistema ferroviario, ENCE. Estamos falando de política estratégica e que ten que estar presente no Congreso. Por eso creo que hai que debatir políticamente a situación que está sucedendo en Madrid. E temos que decidir se se asume como válido o desmantelamento dos principios cos que nos dotamos, se asumimos eso como válido ou volvemos a renegociar as condicións ou exiximos que se cumpran eses acordos. Creo que para poder colocar o país con toda a forza que temos é necesario dar este debate, que tomemos decisións e, sobre todo, que non se mire para outro lado. Gracias. A ver. Imos proseguir. Vamos a proseguir coa rendición de contas. Segundo o regulamento, o único apartado da rendición de contas... eu tiro para diante. Segundo o regulamento, o único apartado da rendición de contas que vai a ser sometido a debate, a votación, é a rendición do Consello das Mareas. Despois da intervención do voceiro... A ver, vos gritado que queirades, pero estades estropeando o debate, non nos podemos clarificar. Non hai lógica. Pero bueno.
Vos explico a dinámica. Vai a facer unha intervención de 10 minutos polo Consello das Mareas. Logo, vaise a abrir unha quenda de intervencións que son as persoas que estiveron pedindo a súa intervención. Dividiremos os 30 minutos entre o número e esas serán as intervencións que haxa. E despois haberá unha réplica de outros 10 minutos para o Consello das Mareas. Finalmente, ese documento será sometido a votación. Vale? Podes proceder cando... Compañeiras, compañeiros, botei 2 anos para aprender a falar despacio e agora teño que falar rápido porque o tempo é pouco, pero farei no mellor que saiba. Veño aquí nesta ocasión para render contas sobre o traballo político e de xestión realizado polo Consello das Mareas e pola súa coordinadora durante o último semestre. Polo tanto, habería cousas que me gustaría rescatar da intervención anterior, pero vou dar prioridade ao que foi a xestión dos últimos 6 meses. Vou empezar, tamén no temor de que non me chegue o tempo, precisamente polo que acaba de comentar Alexandra Fernández e o papel que desenvolveu o Consello das Mareas e a súa coordinadora para intentar facer valer os acordos de Vigo e o conxunto dos acordos dos plenarios de Marea hasta o día de hoxe. Como vos sabedes, na Asamblea de Vigo se constituía un compromiso político, que era a asunción de todo o acervo político, de todo o espacio institucional das Mareas, tamén, polo tanto, e por suposto, o do grupo parlamentario nas Cortes do Estado, dentro do espacio político de Marea, polo tanto, sometido, no mellor dos términos, ás decisións de todas as inscritas e de todos os inscritos, non só para render contas, senón tamén para a fixación da posición política, como é normal, porque senón a pregunta é moi clara, ante quen rende contas o Grupo Parlamentario de Madrid, se non é ante a Marea? Ante quen? Ante quen? Donde se marca a posición de voto? Donde xorde a Axenda Galega do Cambio? De onde sale a posición política? Solamente pode salir de todas e de todos vós. Non hai entes diferentes que señan capaces de crear o discurso político que pode facer, que debe facer, que ten que facer o Grupo Parlamentario en Madrid. Por lo tanto, falemos claro xa desde o principio. E iso está na Asamblea Constituinte de Vigo. A comezos de 2018, coincidindo coa vocería de Miguel Anxo Fernambello, vendo estes socavadas as súas funcións como voceiro do grupo parlamentario que sí que somos e que sí que temos en Madrid, a pesar de que non se nos recoñeza como tal dentro do propio grupo confederal, se emprenderon xestións por parte de algún dos axentes que conforman a coalición do grupo que deu lugar ao grupo parlamentario para que se respetasen os acordos de Mazarelos. Non se está pedindo ningún favor, non se está pedindo ningunha gracia, se está pedindo que se cumplan os acordos, se está pedindo lealdade. Cal foi a resposta desde parte da Dirección Confederal do Grupo de Madrid? Que non se recoñecía a legitimación para poder levar a cabo nin siquiera esa interlocución. Entonces, claro, evidentemente, se non se recoñece a interlocución dun dos actores que conforman a coalición, solamente había unha lógica que era, ademais, a que se afirmaba desde o Grupo Confederal, e era que só se recoñecía a interlocución de Marea. Bien, pois en Marea emprendeu as funcións de interlocución co Grupo Confederal. Ademais, mandatado polo que xa se coñece como a Tese Beiras, aprobada no mes de marzo deste mesmo ano, neste mesmo plenario, nesta mesma sala, onde se decía cal debía ser a representatividade política que exercía o Grupo Parlamentario en Madrid e cal era espacio político de decisión e de toma, non solamente de deliberación, sino das decisións sobre o que debía ser o Grupo Parlamentario de Madrid. Estabades todas e todos aquí cando se aprobou, sí ou non? Sí ou non? Sí ou non? Ben, mandatadas e mandatados para o exercicio desa función desde o Consello, desde a coordinadora,
intentamos levar a cabo esta función, que non foi fructuosa, nin que a Secretaría Xeral de Podemos, nin que a Secretaría de Organización, a pesar de telo intentado durante todos estes meses, negándosenos a interlocución, negándonos a legitimidade como se estivéssemos ali de prestado. E non estamos de prestado, representamos a 400.000 persoas que decidiron que Galicia ten que ter unha representación propia en clave nacional, en clave democrática e en clave de xustiza social, e non nos dá a gana de someternos a ninguén. Non nos sometemos a ninguén, a Marea é soberana, a Marea é soberana. As consecuencias desta falta de interlocución, as consecuencias desta falta de cumplimento dos acordos de Mazarelos, as consecuencias desta deslealdade están á vista, acaba de denuncialas a compañeira Alexandra. Imposibilidade de registrar iniciativas sen pasar polo control confederal, imposibilidade de establecer un cupo de iniciativas para o debate conforme os nosos propios intereses estratégicos, incapacidade de fixar unha posición autónoma, nin no debate da moción de censura, nin na axenda galega, nin con relación aos orzamentos do Estado. E isto é absolutamente inaceptable, que a dirección política, que sodes todas e todas vos, e hoxe hubo plenario, está habendo plenario, e o plenario se decide establecer unha maioría para realizar unhas determinadas funcións e antes era outra e non pasa nada, pero somos todas e todos en Marea. Polo tanto, todo dentro do ámbito de decisión de Marea, nada fora do ámbito de decisión de Marea. Non cabe a sumisión a outros intereses que non seña o que decidamos todas e todos democráticamente. O último episodio que vimos deste desencontro, acabado de ler a compañeira Xiana na mesa, a negativa rendición de contas. E entón a pregunta é clara, ante quen se rende contas logo? Podería alguén explicar como consecuencia dos órganos da coalición creados na declaración de Mazarelos, no pacto de Mazarelos, onde se renden contas? Cal é o órgano de goberno que rexe e que manda sobre as decisións que toma o Grupo Parlamentario de Madrid? Alguén pode explicar onde está ese órgano, cando se reúne, cal son as decisións e ante quen se rende contas? Bueno, pois... Nós consideramos que o que resulta procedente, evidentemente, non é a revisión de ningún acordo, é o cumplimento dos acordos que están vixentes. Ou acaso non están vixentes os acordos que asinamos no seu momento no 2016? Se non están vixentes, que se diga, porque entonces habrá que tomar outras decisións. Decisións que se tomarán aquí, só aquí, porque sodes vos, todas e todos vos que entedes, non a última, sino a única palabra. Por eso, hoxe, se someteron as teses, que eran as teses políticas sobre cal era a posición política no Estado, cal era a posición política que se debía ter en relación ao Grupo Parlamentario de Madrid, e cal era a situación política e como debíamos de reaccionar a ela conforme o Grupo Parlamentario que temos. De ningunha outra maneira debían de ser, e non debe salir ningún outro mandato por nos diputados e diputadas que seña decisión aquí soberana. E aparte estou non dicindo desde absoluta neutralidade, porque as teses que saliron ni siquiera foron as que o defendín aquí fai media hora. Pero en todo caso, eso avalía que a única lealdade que temos, ou que deberíamos de ter, todas e todos, é o primeiro. E aí fago xa a confesión de lealdade, é o que se aprobe neste plenario, que é o que se aprobe cando facemos votacións telemáticas, que é o que se aprobe cando temos procesos deliberativos e decisorios que son plenamente democráticos. Aí é solo aí. E quen defende un sistema mellor, que suba aquí a explicalo. Nós non somos inscritas, non somos inscritos. Somos comuneiros e somos comuneiras. Porque isto é cotitularidade de todas e de todos. Non podemos entender que esta relación que temos co espacio político ou a relación que temos co Grupo Parlamentario de Madrid ou co Grupo Parlamentario de Galicia ou con calquer outro ámbito institucional seña unha relación simplemente de delegación de firma. Non, é unha situación de corresponsabilidade. Somos cotitulares, somos comuneiras e comuneiros, porque o ben común que temos entre todas e todos incluso moi superior a dos montes veciñais. Polo tanto, todas e todos debes de ser, e tedes que ter claro que somos os únicos e as únicas que temos capacidade de decisión sobre as decisións que se toman aquí, en Madrid e en calquera parte do mundo. Voume referir simplemente para que non se diga que escurro bulto con relación a outras cuestións, a outras cuestións de xestión que tiveron lugar durante estes 6 meses, antes de que corten a palabra. En primer lugar, no mes de marzo, acordamos aquí o desenvolvemento de determinadas teses con relación ao municipalismo. Como consecuencia de todo iso, se asinaron numerosos convenios intermareais con distintas mareas, desde o punto de vista do absoluto respeto á súa soberanía política.
non podía ser de outra maneira, ese é o noso ADN, e de feito, se non fose así, non tería sentido incluso que se asinasen eses acordos de colaboración que buscaba reforzar mutuamente os lazos, buscábase agrandar tamén as posibilidades de colaboración e buscábase tamén, de cara ás eleccións, tal e como acordastes e acordamos aquí no mes de marzo, buscar que a confianza política que se deposite nas eleccións autonómicas do mes de maio do ano que ven sirvan tamén para asaltar definitivamente todas as deputacións provinciais. Todas as deputacións provinciais na medida que merecemos conforme a representatividade electoral que temos. En segundo lugar, aprobouse o acompañamento, que non mecenado das mareas municipais. Un acompañamento que supoñía facilitarlle a vida a espacios municipais que estaban nacendo, facilitárllela. Moitas e moitos de vós que levades anos e anos traballando no municipalismo tuvestes que sufrir unha serie de penurias que non queredes, que non queremos que sucedan agora para as novas mareas que se están constituindo. Por iso nós, conforme ao respeto ao principio de autoorganización, o que facemos é transferir recursos, transferir actividades, transferir intendencia para facer a dinámica municipal, para facilitar a dinámica municipal que evidentemente non suple, nin pode suplir a súa capacidade de iniciativa política. Tamén puxemos en marcha para executar tamén os acordos aquí tomados, o Banco de Ideas, do cal está previsto o seu despliegue durante o mes que ven, todo un proceso de participación que nos levará por todo o país, vou rematando, que nos levará por todo o país para que todas e todos teñades a oportunidade en distintas canles de facer achegas para a construción programática dun banco de ideas que non un programa marco, porque os programas marcos dos partidos políticos teñen carácter vinculante para todo o espacio político. Aquí non, aquí todas e todos vos podedes facer achegas de carácter voluntario sobre as vosas experiencias programáticas no municipal, sobre experiencias que funcionaron ben, para que podan servir de referencia a outros compañeros e outras compañeras noutras mareas. Tamén para que sectorialmente se podan facer esas achegas e tamén para abrirnos á sociedade para buscar do espacio de colaboración civil aquelas ideas que sean boas en clave municipal. Remato xa para que non me quiten a palabra, unha vez máis, darvos as grazas a todas e a todos pola vosa confianza estes 6 meses e estes 2 anos onde, a pesar das dificultades que son intrínsecas á construción dun novo espacio político, dun espacio de unidade que concertou nun solo lugar de encontro culturas políticas moi diferentes que conseguiu ilusionar a xente que estaba na súa casa e que saliu de novo á rúa para poder servir non solamente aqueles que coñecía, senón e sobre todo aqueles e aquelas os que non coñecía para facer do noso país un lugar mellor para vivir. Moitísimas grazas. Bueno, imos agora coa quenda pechada de intervencións dos asistentes. Temos media hora, 10 intervencións, a conta está fácil, 3 minutos por intervencións. Vou pedir precisión porque nos queda pouco tempo. A primeira será Iris Malvido. Vai dicindo xa os que van a intervir despois. Bueno, que se prepare. Sí. E que se prepare Chus Garrido, por favor. Bueno, chicos, ánimo. Veña, Iris xa, porque estamos esperando. 3 minutos. Bueno, eu simplemente decir que creo que de todo se aprende e que agradezo moito toda esta experiencia porque a pesar de que en ocasións pode ser así como un pouco triste ou pode ser como non o que a unha lle gustaría, coñece xente moi interesante, moi, eu creo que enriquecedora no proceso. Unha desas persoas para min é Luís, tamén Ana e Vitoria que están na coordinadora e que son vicevoceiras,
e creo que vou aproveitar a miña intervención simplemente para decir que agradezolle moitísimo o seu traballo e que a pesar de pois, que a veces non lle poñen moi doado, sempre tenden a man, sempre buscan a inclusión, sempre buscan a cooperación e ese é o modelo que eu quero de partido e de vida, simplemente. Chus Garrido está por aquí, na sala. Ai, perdón. Pero un segundo que vou decir os seguintes dous nomes para que Maribel García e Benjamín Vences Veiga. Vexo que Marea está se convertindo... Vale, gracias. Vexo que Marea está se convertindo na parcela dos partidos, dos que queren sillón, premio e beneplácito das cúpulas. Esa non é a Marea pola que moitos traballamos. Non queremos cuotas, non queremos trapicheos, non queremos que nos encerren cun balado e que veña o señor a decirnos agora hai que facer me e agora hai que facer mu. Antes valía me, agora non vale me. Eso só ten un nome, Partido Popular. Aí se fai o que se dicen os arriba, aquí non. Non se pode falar de liberdade, de democracia, de igualdade e esquecerse dos que estamos abaixo. Non se pode vender unha cousa e por detrás e as agochadas terse a todo atado e designado e pretender vendelo como o mellor para todos, pero sin contar con todos nós. Canto vos daredes conta que se as bases se moven, se separan, as cúpulas escandállanse? Non sodes dioses, non sodes heróis, ni todopoderosos. O poder é dos ninguéns. Non só somos pegacartéis. Os hooligans son para o fútbol. Vai sendo horas de que as cúpulas se diluan nas bases, non ao revés. Hoxe, visto o que pasou aquí, demos un paso atrás na democracia. Os ninguéns xa non volvemos a contar, porque, como me dixeron a min máis dunha vez, non sabemos de que vai isto da política. Por si sabemos. Do que non queremos saber é das puñaladas por interés. Do que non queremos saber é dos tratos feitos ás agochadas con chamadas segredas, obviando o máis importante, a xente do común e, por suposto, os votantes. Desenganádevos. A xente do común resta votos, e moitos. Maribel. Moi boa noite, porque xa é noite. Teño que confesarvos unha cousa. Estou moi triste. Hoxe deberá ser un día no que todos os que conformamos este espazo houbéramos falado aquí e debatido dos problemas da cidadanía, de como nos organizamos para loitar todos xuntos e a unha para derrotar ao Partido Popular. Pois non, estamos aquí, estamos vendo e escoitando que o importante é cargarse a Luís, e iso sería o de menos. O que se está a facer é a loita por ver quen acopa o seu sitio, aínda que iso coste cargarse o espazo. Si, estou triste porque de verdade pensei, xa sei que son imbécil, pero de verdade pensei que a esquerda aprendera a lección dunha vez. Penseino, crino, levo traballando 2 anos por isto. Pois non aprendemos. Unha vez máis acabamos de ver e acabamos de palpar como toda a cidadanía vai recibir unha nova decepción. Estamos decepcionando a todo o mundo. Estámonos cargando este proxecto que podía ser maravilloso, pero estámonos cargando por intereses partidistas, incluso, digo, por riba dese proxecto. Incluso por riba dese proxecto. Así que, moitas grazas
Moitas grazas, Xulio Ferreiro, Jorge Suárez, Gómez Reino, Antón Sánchez, Martiño Noriega. Moitas grazas. Grazas sobre todo por traicionar aos que creemos que estabades por loitar un proxecto e non polo vosso interese. Pero hoxe salimos daqui todos sabendo que o que queredes é ocupar algún de vos o espazo que hoxe ocupa Loís. Eso é o que queredes vos. Ben. Pero sobre todo dúas persoas que ao mellor por proximidade ideolóxica me doeron máis. Persoalmente estou a falar. Antón Sánchez e Martiño Noriega. Mirade, un consello dunha persona que vai cumplir 62 anos. Cando veixas cortar as barbas do veciño, pon as túas a remollar. Por favor, vai rematando, vale? Sí, vou rematar. E quero ter tempo para dicir isto. Non me aplaudades, por favor, non me quitedes tempo. Grazas, en definitiva, por traballar para que o PP aumente a súa maioría absoluta. O espectáculo de hoxe aquí non ten nome. A TVG gravando en directo é lamentable. Lástima que no traballo de algúns parlamentarios non se vise tanta inquietude para traballar e menos festiñas. E, sobre todo, repudio absoluto o destrozo dos bens públicos e privados. E, sobre todo, vergonzoso facer uso da acta de diputado ou diputada. Isto só o tiña feito na historia os diputados do Partido Popular. Quero manifestar públicamente sentir vergoña allea. Acabo de escoitar a Alexandra e Luís e pregúntovos, o que está a suceder en Madrid é o que queredes facer aquí? Se é así, compre que o digades claro, non a teñades dúbida. Moitas e moitos non o imos permitir. Moitas gracias. Informar que dentro, bueno, non sei se queda xente sin votar, ás 8:30 vaise pechar a mesa de votacións. Está pechada, perdón. Non, era por si quedara alguén sin votar. A seguinte intervención é de Benxamín Vences, despois Álvaro Seco, despois Mario López Rico. Se queredes dir. Benxamín está por aquí. Se non, se pode pasar o seguinte e, bueno, poño final. Boas, vamos a ver, eu non sei se vos dades conta que levamos aquí desde as 11 da mañá. Bueno, eu tamén desde as 9:30, pero desde as 11 en plenario efectivo, o sea que votamos unhas 8 horas, quitando a hora da comida, e a partir das 7 foi cando empezamos a falar de política. Antes estuvemos facendo gilipollas outra vez máis con cuestións internas de reglamentos, de non sei que, de non sei canto. Cando vamos deixar de falar de reglamentos empezamos a falar de política? Porque vos imaginades que agora aí fora estuvera un periodista con un pouco de cerebro e preguntara e que decidichedes sobre os da Alcoa? Que decidichedes a respecto do bono social? Non decidimos nada. Hoxe non decidimos nada. Volvimos a perder todo o puto día e non decidimos nada. Pero así hasta cando? Hasta cando vamos a estar facendo plenarios para decidir cuestións internas? Despois, é normal que veña un bala perdida, un Bolsonaro, un Nacho de Vox, a xente a que nos debemos, e que están
levedando por recibir mensaxes claras e por recibir consignas claras sobre os problemas que teñen, non temos resposta. Entonces veñen os de vos, lles contan 4 milongas e vanse con eles. É normal, porque calquera que vexa o espectáculo que dimos aquí hoxe salería disparado a afiliarse a Vox. É normal. A ver, eu, gracias a que a miña situación personal, vin cousas e estuve con xente que estuvo en situacións fastidiadas políticas e o mellor teño un defecto personal de que a min me enseñaron outras cousas. Por exemplo, que eu veño das asambleas de Bazán, e en Bazán nunha asamblea non se aplaude, non se uvea e non se silva. E isto hoxe foi a hostia, E non pode ser, hai que ter respeto pola xente, e sobre todo polo que ten unha opinión distinta, pero o problema é que perdemos o tempo en cuestións que non sirven fora, non sirven para nada aos de fora, que son os que votan, os que nos están pedindo, por favor, que fagamos algo. Porque agora salimos aí, e que? Que fixemos hoxe aquí? Que sacamos en claro políticamente? Nada. Gracias. Boas noites. Pois mirade, a pesar do que andan por aí os mentideiros e os Facebook e os Twitters dos bichos raros que son malos, perversos, que manipulan, bueno, pois eu vou dicir 4 cousiñas aquí, ben claras, que non van a estar manipuladas polo Twitter, verdad? De que si este é así, que este é así. Bueno, estamos falando aquí. Afortunadamente, ao final acabamos falando algo, e como decía o compañeiro Álvaro, empezamos a falar de política ás 7 da tarde. Entonces, que vos quede claro unha cousa, que hai xente, e eu son dos que vexo tendo a ver as cousas sempre do lado positivo, eu sallo con unha serie de cuestións positivas que vexo neste plenario. A primeira, listas proporcionais para elexir o Consello das Mareas. Mismo sistema que hai 2 anos. Ollo, desta vez vai vos valer ou non aos que non vos valeu da outra vez. Porque o sistema vai ser o mismo. Por certo, estou encantado, ademais, de que empece a haber congruencia entre o que decimos nós, e acordamos nós aquí, e o que acordan as partes. Porque este sistema que acabamos de aprobar aquí é o que ten a Marea Atlántica para elixir tamén listas proporcionais, co cual cojonudo, porque con unha pequena diferencia, eles aplican a regla DON que favorece as maiorías, ademais de reservarse os 5 primeiros postos para a lista máis votada, e non aquí o que resulte directamente da votación das inscritas. Vale? Nos imos respetar os acordos deste plenario, aínda que aprobamos, porque o vamos a respetar, e falo en cuarta persona que se di, aínda que se aprobou que para ser candidato nesta organización, para formar parte do Consello, non é necesario nada máis que suscribir o Código Ético e os documentos sin dicir cuáles son. É dicir, que nos podemos pasar os acordos dos plenarios polo forro. Nos non. Imos respetar todo o que se acordou aquí. Imos respetar, por suposto, a data de peche do censo. Vai ser un caos, vale, moi ben, como xa foi o desembarco que hubo aquí de xente que non ten nada de experiencia e que veo aquí simplemente como os cans de Animal Farm de Orwell a votar o que lles decían, vale? Aquí hai xente, sinto non ter os 62 de Maribel, para ter outros 7 máis, porque eu teño 69, e isto para min xa foi en parte un déjà vu por 4ª vez. E iso, quen o compartiu comigo, sábeo. E a donde leva eso? Por eso, nós, e cando digo nós, estou referindo aos que pensan como a min, sí, respetaremos isto. Vai non respetar todo o mundo? Vamos a respetar a data de peche do censo. Por certo, encantaríame que a nova dirección que salga, na que eu non sei se estarei ou non, nem se me presentarei ou non, a que salga, por favor, que fale con a nova, e que fale con Podemos, e que lle diga que quite dos seus estatutos que os censos se pechan mes e medio antes das votacións. Joder! Vale, si somos congruentes e respetuosos, sexámolo, joder! O sea, ti,
o ti, algúns da mesa, carallo, fuches elexidos no voso partido, pechando o censo mes e medio antes. Vides aquí a defender o contrario. E eu non digo que seña bo ou malo unha cousa ou outra xa. Eu respeto que se acordou aquí. Pero non señades cínicos, hostia. Vais a respetar o resultado das eleccións, sí ou non? Informamos que vais iniciar o reconto das eleccións fora. Agora, as seguintes intervencións: Paula Verao, despois Carlos Neira, logo Cristina Amor, Méndez Barbeitos e, se aparecera Benxamín, tamén. Por favor, Paula. Xa quedamos menos. Non sei se se escoita. Nada. Agora. Así. Así. Ben, hai unha frase que creo que foi a compañeira Gladys que a dixo: queremos a participación das clases subalternas. Penso que niso é no que concordamos. Por iso sempre me pareceu inaceptable esa ladaíña que escoitábamos de que había persoas escollidas pois pola xente, por todas e todos, que usurpábamos a unidade popular. Aquí ninguén usurpa a unidade popular. Todas e todos os votos valen o mesmo. Non hai unha aristocracia de orixe, non hai unha aristocracia de que por pertencer a Podemos ou a Esquerda Unida ou a Nova ou a determinadas mareas seña máis válido o teu voto ou non, señas usurpadora da unidade popular. E é que é terrible que te veten por esta cuestión, como xa explicou o compañeiro Gonzalo esta mañá, pero é tamén terrible que marxinen nun grupo parlamentario como no Congreso a compañeira Alexandra por non defender plegarse á axenda de Unidos Podemos, e con todo, pese a todas estas trabas, eu penso que podedes repasar a hemeroteca, pero non hai ningunha soa mala palabra do voceiro a respecto de ningún dos outros referentes, de ningunha das outras referentes da organización, nin a primeira. E por iso, como hai que ser demócratas sempre, non se pode ser demócratas á carta, eu polo menos penso respectar o que se ten acordado aquí, o que se acorde en consultas a inscritos, todo o que decida a militancia, todo o temos que respectar, pero todo, non só cando nos interesa. Porque, ademais, todo o que falábamos antes, eso que dixestes, que non falamos de política realmente ata as 7 da tarde, para afrontar todos estes retos que temos diante, para superar o capitalismo como moitas e moitos queremos, hai que, non, isto non vai de vanguardas, non vai de quen é máis chachi, non vai de ser de determinados partidos, vai da loita cotiá do día a día, e aí todas e todos valemos o mesmo, así que non se nos esqueza. Moi boas. Quédome con algunhas intervencións e quero transmitir unha sensación. Cando cheguei aquí e vin a aula chea, a min se me puxo o corazón alegre. Me gusta ver a marea chea. O Gallasto era chea cada día do ano e non en ocasións para florecer os eventuales e os transeúntes. Que, por certo, xa non están aquí, xa cumpriron o seu cometido e xa non están. Quédome coa intervención de Álvaro. Estivemos 8 horas e non fomos capaces de falar de política, pero os documentos que saliron do Consello e da Coordinadora falan de política, de temas importantísimos. E aquí viñeron co obxectivo simplemente de acomodar o espacio para impedir que funcione en beneficio de quen? Quen defendeu a proposta de emenda á totalidade, quen defendeu eso aclarou claramente. Hai que reconocerla a las partes, hai que defender a las partes. E a Marea non son as partes, a Marea é un todo. A Marea é de persoas que nos ascribimos individualmente. Somos persoas
Que partes? As partes son as que impiden que funcione en Marea e que non exista Galicia no Congreso dos Diputados e con toda a cara o dicen aquí. E os seus aliados, os que aquí viñeron a vencernos, que non o lograron, a descalificar a En Marea. Recordades, el partido ornamental, recordades eso. Yo non soy de la Marea, Podemos non está en Marea, pero se viñeron aquí a impoñer os seus votos para condicionar o espacio e impedir que funcionase, preparalo para facelo desaparecer. Eso é o que asistimos. E as partes son as que nos impiden falar de política. Levo eu detrás da Marea e da coordinadora por consorte, que son consorte, teño moita sorte de coñecer a muller que me leva daqui para lá, detrás da coordinadora, e aos membros da coordinadora, pouca xente, moi pouquiña xente, facendo un chollo descomunal, miles de kilómetros, centos de localidades, mareas novas, xente nova que quere traballar. E todo eso se pon nun documento de mierda, que dice que eu son de dereitas, que eu non estou nas mobilizacións. Repasamos, está no documento, cuántas mobilizacións se fixeron en Galicia sin o concurso e a veces sin a promoción de Marea. Cantas mobilizacións? Falamos de Tui, dos incendios forestais, falamos da mina de Corcoesto, falamos da mina de Pino. Tens que ir rematando. Sí, vou rematando. Afortunadamente rematarei eu, seguro. Pero a Marea non a va de rematar. Avisan dende as persoas que están fora de que fan falta 2 interventores por cada candidatura para iniciar o reconto. Non sei se estades aquí ou non. Bueno, pero eso non vou a contar. Agora, as seguintes intervencións son Cristina, penso que dice primeiro Cristina Amor, Manuel Barbeitos e Benxamín. Boa tarde de outra volta que xa falei antes. Ia facer unha intervención, pero despois de algunha intervención que acabo de escoitar me quitou as ganas, porque a verdade é que nomear a xente con nomes, apelidos, falando mal dela, non me gusta nada. Non me gusta nada. O sinto moito, pero non me gusta. O único que intento é mostrar o meu desacordo porque penso que o informe de xestión, o informe de rendición de contas, debía ser enviado por escrito a todas e a todos para que o tivéramos e para que o pudiéramos consultar. Porque si ben é un informe ao que non se lle fai enmendas, si é un informe que se debate. E posto que se debate, o temos que coñecer, non vamos a coller apuntes. Entón, por favor, eu respetei, estiven todo o tempo aí, respetando absoluta e totalmente todas as intervencións que houbo aquí. Non levantei a voz nin un só momento en contra de ninguén. E os que me coñecen e as que me coñecen saben que adoito facer isto. Entón, como non teño moitas ganas de seguir falando, moitas grazas. Hola. Mira, eu voume dirigir a vos e sobre todo me vades a... sí. Ok. E sobre todo voume dirigir a un grupo que me parece... Vou cambiar o que pensaba decir, a un grupo que me parece que foi especialmente maltratado hoxe e injustamente tratado. Es decir, estou-me referindo a coordinadora. Non me moven intereses, digamos, personales, senón intereses políticos.
Hoxe acudín a algo, teño xa unha edad, acudín a algo que me recorda décadas pasadas. Eu estudei aquí, estuve nesta facultad, estuve nesta sala, e os formas e os modos que vin me volveron atrás, parecía que volvía no túnel do tempo. Pensaba que aquilo era un vicio noso das vellas generacións. E estou vendo que, desgraciadamente, nas novas generacións hai formas e vicios que se repiten. Alguén unha vez citou a Carlos Marx nun periódico, citou no mal, non o leo, que dice que a historia se repite, a primeira vez como farsa, a segunda como tragedia. Espero que non pase eso. E por eso quero dicirlle aos da coordinadora e ao Luís que sigan adiante, seguide adiante, porque a historia é así. A historia é así, o dicíades vos. Estou esperando hasta ahora para poder falar de política. E non vamos a falar de política. E quería falar de política por unha razón. En España estamos nun momento crucial políticamente. Políticamente para todo o Estado e tamén para Galicia. Douse unha coyuntura, hai un novo, digamos, espacio político onde podíamos xogar, e moi fuerte, en marea, como dixo a compañera Alexandra. Pero xa vin por que non xogamos. Me gustaría preguntar por que non xogamos nese espacio. Por que Galicia nos sale políticamente nun momento en que hai unhas condicións óptimas. Xa sei por que non sale. O teño clarísimo agora. É triste. Pero tamén digo, eso me anima porque vou a seguir. Hubo un momento aquí que pensei en marchar. Xa teño certa edad. Xa non, outra vez, no. No, pois agora vou a seguir. Ahora vou a seguir porque non vou a permitir que a mediocridade, porque é mediocridade política e de xente que rebotada de 1000 sitios, que nunca foi capaz de levar nada adiante, pero que sí que é capaz de destruir, nos quera destruir outra vez, e iso non. Porque son os mismos, e os fillos. Xa está ben. Porque tamén decía un compañero aquí, podes cortarme, me da igual. Non, era para que vaya rematando. Dicía un compañero aquí, que lle dicimos ao de fora? Me están chamando da prensa, porque eu traballo cos medios. Como vai o tema? Que lle digo? É dicir, que vai ben. No, pero hai algúns temas, perdonadme, pero hai algúns temas que me preocupan moitísimo. Que, digamos, o concepto que se ten por un sector importante, amplio, do que é a democracia. Si fallamos entre nós a democracia, que coño lle vendemos aos ciudadanos? Cando sea para gobernar, si chegamos a gobernar algún día, vamos a actuar igual que se actuou hoxe. Oye, pois, machiños, se iso ser de escardas, viña Dios lo ves. Isto é o que quería decir. Quería debatir de política, quería debatir de tema de financiación autonómica, quería debatir de reforma fiscal, quería debatir das próximas eleccións locais do planteamento que van levar as mareas aos concellos. Pero xa viso que iso non interesa. Aquí interesaba outra cousa. É verdad, as tácticas son bellísimas. O de tocar o silbato para que votar detrás miña. Hubo comentarios que decían que nos dixeran que tiñamos que ir a votar. Vale. En 10 segundos, pecho o micro. Pero vos digo, os que estades aquí, que nadie se baixe do tren. Eu non me baixo. Agora quedaría unha intervención de Benxamín Vences Veiga. Despois sería a réplica da rendición de contas do Consello, despois a votación, digo porque non sei se as persoas que teñen que facer reconto, van facer falta, e despois se entregou en tempo e forma unha resolución especial que tamén vai ter que ser
pois hai que darlle lectura e someter a votación para que calculedes os tempos. Benxamín, se non está presente, son dous, creo que por lista. Non sei. Eu estou dentro, como vou a saber o que pasa fora? Luís. Luís, 10 minutos tes. Bueno. Realmente, para esta quenda, non me facía falta subir ca carpeta, pero subín con ela porque me gusta ir sempre ca carpeta a todas partes. Teredelo visto por aí nos medios, sempre vou de un lado para outro, subo ali, presumo. Presumo da Marea, presumimos da Marea porque é un proxecto colectivo moi fermoso que non debemos deixar estragar. A pesar de que moitas e moitos de vós hoxe salgades decepcionados, decepcionadas, disgustados, disgustadas, non vos rindades. O proxecto sigue sendo voso e, polo tanto, pois xa casi rendendo conta final, como Consello Salinte, como Coordinadora Salinte, vos pido que non vos rindades, que non desfallezades, porque a Marea sigue sendo a vosa casa, sigue sendo un lugar, sigue sendo un punto de encontro do que presumir. Como a única intervención que houve onde realmente se facía algún tipo de observación ao informe que era de Cristina Amor, contestarei que efectivamente non se acordou, pero non se acordou agora nin anteriormente, non se fixo nunca hasta agora, tampouco con relación aos grupos parlamentarios. Se cadra é o máis correcto, que todo o mundo presentara o informe con antelación para que se pudesen debater todos e a rendición de contas se saldase con unha votación non solamente do Consello, sino tamén con relación á labor realizada polos grupos parlamentarios. Asumimos ese reto e estou seguro de que o próximo plenario terá ese informe previamente, o informe dos grupos parlamentarios previamente, porque, como dixemos antes, aquí é onde se renden contas e, polo tanto, é xusto que a xente coñeza con antelación de que vamos falar. Nada que obxetar. Ao cabo deste tempo, ao cabo destes 2 anos, ao cabo destes 6 meses, moitas e moitos de nós tivemos ocasión, como membros do Consello, como membros da Marea, como membros do grupo parlamentario, de facer varios acompañamentos. Fixemos acompañamento de xente que loitaba. O luns pola mañán estaremos en San Cibrao e o luns pola tarde estaremos na Coruña, defendendo as traballadoras e os traballadores de Alcoa. Pero estaremos tamén ca xente do PAC en pé de guerra, que leva levantados en pé de guerra moito tempo, defendendo a nosa sanidade, defendendo o dereito de todas e de todos a vivir, que é o primeiro dos dereitos, e a ter saúde cando se vive. Estuvemos acompañando e acompañamos seguido en todos os institutos, as nais, os pais, que reclaman para os seus fillos e fillas un ensino digno. Faltan profesores, faltan profesoras, faltan especialidades. Se non apostamos polo futuro, por que vamos a apostar? Estuvemos acompañando a loita, estuvemos acompañando a movilización, estuvemos acompañando a esperanza, pero queríame quedar agora, como imaxe final, co acompañamento da desesperanza. Falouse agora aquí de Tui, e como fomos nós, como foi a Marea, que a veciñanza de Tui, que desde o primeiro momento estuveron arroupando sin casarse con ninguén nas súas reivindicacións. Os veciños e as veciñas afectados pola explosión de Paramos viñeron ao Parlamento en varias ocasións e escoitaban a todos os grupos con atención porque se estaban xogando as favas, máis ben, se estaban xogando a casa. Pero a única ponencia a que atendían sin pestanexar era de Marea, porque en Marea non escribira a ponencia, escribirán eles e elas, porque non actuábamos por eles, éramos simplemente a voz que eles non podían ter porque non podían subir á tribuna, e iso foi o que quixemos facer, acompañar esa desolación de quen perdeu todo e a quen a Xunta non lles ofrecía nin siquiera a recuperación do valor da casa. Fixemos eso mesmo cos incendios forestais, que nós defendimos que non eran incendios forestais, era unha cuestión territorial. E xa está ben
de que se siga falando de que é unha cuestión estritamente de medio rural, é unha cuestión de todo o territorio, porque o país é todo. Nin é só a P9, nin é só o interior, é todo o país, e é unha cuestión territorial. Se non fora territorial, os lumes non chegarían ao centro da cidade de Vigo, e chegaron cando é a urbe por excelencia. Non era unha cuestión rural, non era unha cuestión forestal. Estuvemos acompañándovos a todas e a todos vós que sufristes, que perdistes. Hai mareantes, compañeros e compañeras mareantes que perderon as súas propiedades nos lumes, que perderon parte da súa vida nos lumes. Estuvemos acompañando en Nigrán, en Gondomar, en Salceda, outro día en Mondariz, fai un ano tamén en Carballeda. Acórdome en Carballeda estar sentado ali nun momento cunha señora moi maior que estaba, creo que a aldea chamábase Moimenta. 96 anos tiña a señora, así toca rechiña, estaba engruxada, e entón díxome, sabes que? Arderon todas as casas menos a miña porque yo recé a San Antón. Dixo, gárdame o segredo, dixo, non te preocupes que o gardo. Bueno, hasta hoxe, non? Era o pequeno sorriso nun marco de desolación. Pero si con algo me quedo e comparto con vos, é con outra imaxe, con outra estampa, co familiar dunha persoa que non hai demasiado tempo falecía por consecuencia duns recortes miserables que nos arruinan, pero non nos arruinan económicamente, arruínanos éticamente, arruínanos moralmente, arruínanos como sociedade, cando decidimos, por 300 euros, deixar morrer a unha persoa que foi a urxencias a ver se podía facerse algo por salvarse da súa doenza. Acórdome falando cunha persona nese entorno, cando nos contou a problemática, nos dixémoslle, despois de contarnos detalles do que dixen, bueno, e agora nós o que faremos será comentalo cos demais grupos parlamentarios, evidentemente, e, por suposto, por nós non vai quedar que vallades os demais grupos parlamentarios e que entre todas e todos construamos unha alternativa en común para que isto non volva a suceder na nosa sanidade. Tiñamos datos que podían ser datos, bueno, interesantes para nós, para explotar partidariamente. Dixemos, non nos interesan explotar eses datos partidariamente. A nós o que nos interesa é que o noso sistema sanitario funcione mellor. O que nos interesa é que señamos capaces de trasladar unha imaxe de unidade, de que hai unha alternativa á miseria na que nos ten colocados o Partido Popular. E a resposta que tuve de outro fío telefónico dixo, pois, xa me extraña, porque sendo un partido político normal é que quixerades esa información e todo eso para vos. E eu respondínlle, xa, pero non somos diferentes. Moitas grazas. Mentre se organizan as persoas que están, moitas gracias, por certo, facendo reconto. Vale, pois sí. A ver, agora, outra cousa non, pero sitio hai. Así que, por favor, todas as persoas, sentádevos para facilitar o penúltimo reconto, porque ainda queda outro despois. E en canto os compañeros do reconto me den aviso, votamos. Se non, mentres tanto, vou a dar lectura a unha resolución que se fixo chegar á mesa e posteriormente tamén será sometida a votación. O plenario de En Marea somete a aprobación a seguinte resolución sobre o rexeitamento da ampliación da edar dos praceres. O Pleno da Corporación do Concello de Pontevedra aprobou rexeitar a ampliación da edar dos praceres. Esta estación depuradora que limpa as augas residuais do Concello de Pontevedra e limítrofes xa sufriu varios reveses e ten en contra a cidadanía polo nivel de contaminación das augas que se verten á ría de Pontevedra. Un deles foi a chamada de atención da Unión Europea pola
e na aplicación da Directiva 91/271/CEE do Consello do 21 de maio de 1991 sobre o tratamento de augas residuais urbanas. A multa imposta polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea o 25 de xullo do 2018 condena o Estado a pagar unha sanción de 12 millóns de euros pola tardanza no cumprimento da normativa europea sobre o tratamento de augas residuais urbanas e imporá unha multa coercitiva de 11 millóns de euros por cada semestre no que se siga a incumprir a normativa. Todo isto polo incumprimento de outra sentencia anterior, da sentencia de 14 de abril de 2011, no que varios concellos galegos seguían sen tratamento de augas residuais. Neste ambiente, a Comisión de Seguimento do Plan de Saneamento Local da Ría de Pontevedra coñecía a proposta de Augas de Galiza de ampliar esta depuradora que abarcaría o doble de espazo nos terreos colindantes a existente, sempre que Costas autorizase a mesma. Estes terreos pertencentes á lámina de auga, titularidade de Costas, sobre os que está situada a pastería Ence e nos que se situaría a ampliación da depuradora. A actual depuradora non conta cas autorizacións específicas para estar en dominio público marítimo, ademais de manter as augas con peor calidade de toda a costa española, non respecta as distancias legais mínimas de vivendas. A veciñanza amosouse contraria á ampliación, así como a carga de depuración que soporta dita estación, pois ademais das augas residuais de Pontevedra, faise cargo das augas residuais de Poio, Marín, Vilaboa e Pontecaldelas. O pasado 5 de outubro, o DOGA publicaba a resolución de información pública do anteproxecto do novo emisario submarino da estación depuradora de augas residuais dos Praceres, na ría de Pontevedra. Este anteproxecto recolle a intención da Xunta de Galicia de construír unha estación de carga e bombeo para dar servicio ao emisario submarino. Construción que precisa permisos de Costas e do Ministerio de Fomento e que prevé ocupar 1.300 metros cadraus e 7 metros de altura en terreos de dominio público marítimo terrestre, eliminaría a escasa fachada literal que aínda conserva a Praza dos Praceres, ao que a veciñanza mostrou a súa oposición. Unha vez máis, ven a demostrar a falta de coherencia do PP que votou a favor da proposición que rexeita a ampliación da EDAR e despois o mesmo partido publica este anteproxecto de ampliación do emisario submarino. Por todo isto, o plenario de En Marea, 1. Rexeita a ampliación da EDAR dos Praceres na parroquia de Lourizán, Pontevedra. 2. Posiciónase a favor de reducir a carga que soporta a EDAR dos Praceres de limpeza de augas residuais, con limitación exclusiva e únicamente ás augas do Concello de Pontevedra. 3. Posiciónase a favor de que todos os concellos limítrofes conten co seu propio sistema de limpeza de augas residuais, nomeadamente Poio, Marín, Vilaboa e Pontecaldelas. 4. Pedirá ao Goberno do Estado para que rexeite a autorización de ampliación nos seus terreos que son dominio público marítimo terrestre e empece as labores de recuperación da marisma de Lourizán e da calidade das súas augas para que se recupere tamén un banco de marisqueo. E 5. Exixe a Augas de Galiza a retirada do anteproxecto de emisario submarino, publicado no DOGA o venres 5 de outubro de 2018. Primeiro votamos o informe. Imos proceder, entón, á votación do informe do Consello das Mareas. Votos a favor? Hai que someter a votación.
Votos en contra? Abstencións? Comentábamos na mesa que vos parecería someter a resolución especial a unha votación por aclamación. Vale. Mentres non dan os resultados, entón procedemos á votación a man alzada, como todas, pero bueno, da emenda especial do plenario en Marea da resolución sobre o rexeitamento e ampliación da edad dos praceres. Bueno, votos a... No, xa está, xa se fixo. Pero faz así, se ves que votas todo fisqui... Votemos. Vale. Pois agora... Entonces agora se queda que me den os resultados e... Agora, imos esperar a que me den os resultados da última votación e xa está. Non me dá. Aí, anotademo aí. E a volto para... Bien, gracias. E xa non queda máis. E agora o acto de clausura. A 6 da tarde. Isto vai para aquí. Vamos aí. Ah, bueno, xa... Xa temos os resultados da votación do informe do Consello das Mareas. Votos a favor, 131, en contra, 3 e 11 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado. Xa non quedan máis documentos. Moitas gracias, damos por finalizado o plenario.